Bo día a todos. Imos dar comenzo á sesión extraordinaria do Pleno do 24 de xullo. Como asuntos da convocatoria, no primeiro punto tiñamos as propostas sobre o convenio regulador do persoal no Concello de Cabanas. Ten a palabra non sei se alguén quere, alguén dos que pediu o Pleno extraordinario este punto en concreto quere iniciar con seu turno de intervención. Sí, a proposta. Ao haber o establecido na legislación vixente, os e as edis da Corporación Municipal de Cabanas que suscriben a presente moción deberá para debater no pleno extraordinario da Corporación de xullo de 2024 segundo o seguinte exposición de motivos. A aprobación dun acordo regulador para o persoal funcionario do Concello de Cabanas é fundamental por varias razóns que inclúen tanto aspectos legais e operativos como de benestar laboral. Os concellos, como administracións públicas, están suxeitos a diversas normativas e leis que regulan as condicións laborais dos seus traballadores. A aprobación dun acordo regulador axuda a garantir o cumprimento destas normativas, evitando sancións e problemas legais. O acordo regulador proposto establece de forma clara as condicións de traballo, as responsabilidades e os dereitos dos funcionarios. Isto proporciona transparencia tanto para os empregados como para os responsables do Concello, reducindo a confusión e os posibles conflitos. Establecer normas claras e xustas para poder mellorar significativamente o clima laboral. Un acordo regulador ben estruturado pode axudar a optimizar os procesos e a organización interna dun concello. Definir claramente as tarefas e responsabilidades contribúe a unha mellor coordinación e a unha maior eficiencia nas prestacións dos servicios públicos para ambas partes, tanto para o persoal funcionario como para o Concello. Un acordo regulador proporciona seguridade xurídica. No caso de conflitos ou malos entendidos, ter un documento que recolla os acordos establecidos serve de referencia para a resolución de conflitos. Asemade, o acordo regulador axuda a promover a igualdade de oportunidades e a non discriminación no ámbito laboral, establecendo criterios obxectivos e claros para ascensos, retribucións, horarios e outras condicións laborais. Asegúrase que todo o funcionamento sexa tratado de maneira equitativa. Unhas condicións laborais ben reguladas e xustas son un factor importante para atraer e reter talento no Concello. Impulsar o acordo regulador permite actualizar e adaptar as condicións laborais ás necesidades e realidades cambiantes do Concello e do contexto socioeconómico. En resumo, a aprobación dun acordo regulador do persoal funcionario dun Concello é unha medida esencial para garantir a legalidade, claridade, eficiencia e benestar laboral, contribuindo así ao mellor funcionamento da administración pública e á mellora dos servizos que esta ofrece á cidadanía. Proposta. Visto o expediente tramitado para a elaboración do convenio regulador co texto negociado na Mesa Xeral de Negociación, tal e como consta no correspondente expediente de persoal 1904/2022 e relacionados, propoñen as seguintes acordos para que as EMADES solicitan informe xurídico de Secretaría de Intervención en exercicio da súa función de asesoramento legal preceptivo. Acordos. Primeiro, aprobar inicialmente o acordo regulador do persoal funcionario ao servicio do Concello de Cabanas, segundo a proposta que figura negociada no expediente. Segundo, expoñer ao público o devandito acordo regulador durante o prazo de 15 días hábiles a contar desde o seguinte o da publicación do correspondente anuncio no Boletín Oficial da provincia, durante os cales os interesados poderán examinalo e presentar as reclamacións ante o Pleno. O acordo regulador considerarase definitivamente aprobado se no devandito prazo non se presentan reclamacións. No caso contrario, o Pleno disporá do prazo dun mes para resolvelas. Terceiro, unha vez aprobado definitivamente o acordo regulador, publicarase no Boletín Oficial da provincia e remitirase á Administración do Estado e ao órgano competente da Comunidade Autónoma de Galicia.
Cuarto, durante o proceso, o acordo regulador será negociado coa representación do persoal do Concello de Cabanas co fin de que tamén lle sexa de aplicación. Moitas gracias. Pola nosa banda, con este punto, e a vista do informe de Secretaría, pois non creemos que sexa proceder á aprobación do acordo regulador ahora mesmo, dadas as deficiencias que presenta o mesmo e que quedan postas de manifesto no informe de Secretaría. Por comenzar, vamos ir, se lle parece, vendo pouco a pouco. Primeiro punto, carácter retroactivo do acordo. Indica esta posibilidade é excepcional e o carácter retroactivo debe de quedar debidamente xustificado. Parece ser que non é así. O acordo regulador prevé a creación dunha comisión paritaria mixta de control e seguimento do acordo regulador. As funcións previstas para a comisión paritaria exceden o previsto na normativas que a define como de mero seguimento, especialmente polo que se refire á actualización do contido do acordo regulador ou a de resolver os conflitos que xurdan entre as partes. A xurisprudencia ven considerando o carácter de nulo de todas aquelas funcións que se excedan do previsto da normativa, co cal isto tampouco. Carácter laboral, pois parece ser que o 22 de maio, que é a festa dos empregados públicos da Administración local, non, pois este tamén ben recollido e non pode asustarse a dereito por vulnerar o artigo que estaba ao arriba, o 2.4. Xornada laboral non contempla ninguna medida de flexibilización aos efectos de garantir a conciliación da vida familiar e laboral dos empregados públicos con fillos e fillas menores de 12 anos. Tamén cabe destacar que a partir da entrada en vigor do acordo que se informa, o persoal funcionario desempeñará un horario diferente do persoal laboral durante o período de arriba deseñado. E isto non é axustado a dereito por non adecuarse ao previsto na citada resolución da Secretaría de Estado da Función Pública. Xa non lle todo gal. Poderíamos seguir vendo outras, ten aquí pois, tamén algún problema en vacacións, por exemplo, permisos, licencias, excedencias e outras situacións administrativas. O artigo 24 da proposta de acordo regulador recolle a regulación dos permisos, licencias, excedencias e situacións administrativas. Debe de recordarse, en primeiro lugar, que os efectos da regulación dos permisos, licencias, excedencias e situacións administrativas son de aplicacións as recollidas na Lei 2/2015 do 29 de abril de Emprego Público de Galicia de aplicación tamén aos funcionarios da Administración local. Realizado unha comparativa entre o recollido na normativa de referencia e a proposta de acordo que vostedes traen hoxe aquí, atópanse as seguintes irregularidades que deben ser corrixidas. Os permisos retribuídos por falecemento, accidente ou enfermidade grave, hospitalización ou intervención cirúrxica non están adaptados ás previsións do artigo 108 da Lei de Emprego Público de Galicia, sendo máis restrictivos os contemplados na proposta de acordo e, polo tanto, en ningún caso poden prevalecer sobre os recollidos na lei, atendendo ao sistema do dereito. Recóllese como permiso retribuído o de asistencia a xuntas, asambleas, congresos de carácter sindical, o tempo de duración e número de traballadores que se determine pola mesa de negociación. Este permiso non se atopa recollido na normativa antes referida e, polo tanto, a súa inclusión é ilegal. Así se ven establecendo de xeito reiterado pola xurisprudencia. Podería seguir, sigo incluso, en relación ao dereito de lactación, o artigo 112 da Lei de Emprego de Galicia dispón que se trata dun dereito individual dos funcionarios, sen que poda transferirse o seu exercicio a outro proxenitor, adotante, gardador e ou acolledor, de xeito que o contido de dita cláusula é tamén ilegal. Regúlase como licencia por matrimonio o inicio da vida en común cando a lei o configura como un permiso retribuído, non sendo axustado a dereito a súa regulación como unha licencia sen retribución, xa que contradí o disposto na normativa. Seguimos. En relación ao plan de igualdade e ás previsións do artigo 28. En relación, directamente, o Concello de Cabanas non conta cun plan de igualdade, non sendo ademais a súa aprobación de carácter obrigatorio. Á vista do disposto máis arriba, motivo polo que todas as referencias a un plan de igualdade deben de eliminarse ata que este, evidentemente, sexa aprobado. Xa que non existe, non sei como facemos referencia a algo que non existe. Sistema retributivo. O artigo 29 da proposta de acordo regulador establece no seu parágrafo primeiro que o Concello de Cabanas elaborará e someterá a aprobación do Pleno no prazo de 6 meses dende a entrada en vigor deste acordo unha relación de postos de traballo ou instrumento organizativo similar para a ordenación de recursos humanos que permita a fixación dunha estrutura e postos das retribucións vinculadas aos mesmos. Débese advertir que o Concello de Cabanas xa conta cunha relación de postos aprobada en vigor, non sendo ademais un acordo regulador o instrumento adecuado para obrigar o Concello a aprobación de documentos que xa son de carácter preceptivo por estar previstos na normativa tal e como está.
E no mesmo artigo tamén se prevé un apartado con indemnizacións especiais, xa non lle leo o artigo completo, pero si lle subliño que ven aquí posto de manifesto xa en negrita, ademais, todas as demais indemnizacións previstas non teñen soporte legal que as ampare e, polo tanto, a súa inclusión na proposta de acordo resultaría ilegal. Continuamos. Logo xa lle resumo, por exemplo, a constitución dun fondo social. É certo que aquí xa existe un seguro médico que está posto. Como beneficio social, os traballadores terán dereito ao chequeo sobre próstata para homes maiores de 45 anos e un chequeo xinexolóxico, con probas mínimas de citoloxía, ecografía e, de ser o caso, mamografía para as mulleres. E, con respecto á última, compre realizar as seguintes advertencias. O Concello de Cabanas conta cun seguro de saúde privado que se ven aplicando aos funcionarios municipais. Xa a suscripción deste seguro vense realizando daquela forma, se ben pode considerarse tamén como un dereito adquirido, pero aínda encima logo hanse facer probas a maiores, non? Podemos continuar así, por exemplo, pois, sobre o caso que lle acabo de decir, estas probas a maiores estaríamos ante unha duplicidade de gasto pola propia administración, toda vez que todas estas probas xa están amparadas por este seguro médico. Por tanto, esta é unha proposta irregular. En canto á carreira horizontal, pois podemos subliñar aquí polos motivos expostos, que xa non lle paso a ler. Advírtese que a carreira profesional horizontal, tal e como se configura na proposta do acordo regulador, non é axustada á normativa nin en canto a forma, toda vez que se precisa ser desenvolta por un regulamento, e nin en canto a fondo, toda vez que se pretende a súa implantación incumprindo os requisitos mínimos fixados tanto na normativa estatal de carácter básico como na normativa autonómica que a desenvolve. Bueno, xa ven incluso un par de cláusulas máis, pero eu penso que á vista de todas estas deficiencias que ten o acordo regulador, como mínimo procede, pois neste caso, non aprobalo e darlle unha volta para melloralo. Que nós, pola nosa parte, seguindo a folla de ruta que xa puxemos de manifesto tanto en comisións, non sei se tamén no pleno de finais de novembro, unha vez feita a estabilización dos postos de traballo, era o noso seguinte paso, co cal agora estamos neste seguinte paso, debemos comenzar co acordo regulador, así que tamén co do persoal laboral, e estamos neso, pero evidentemente encontro canto menos precipitado este acordo regulador por todas as irregularidades que contén. Irregularidades que, a miña opinión, vician xa de nulidade o mesmo. Quenda de intervencións? Señor Ladra. Muchas gracias. Bueno, buenos días a todos y a todas. Por fin tenemos el informe de este documento que lo llevábamos reclamando desde hace bastante tiempo. Lo reclamamos en varios plenos. Bueno, lo reclamamos al alcalde. Pero bueno. Pero yo no puntualicé cuando no me dirigí a ti. Por lo cual, no me he dirigido a la secretaria de intervención. Por orden del alcalde. Efectivamente. Pero si lo decimos en un pleno, es evidente que lo estamos pidiendo. Bueno, reitero, como se lo hemos pedido varias veces a este pleno, verbalmente, el informe de este documento, al igual que el de la RPT. Por fin lo tenemos y podemos ver lo que contiene, ¿no? Las deficiencias que pueda tener y demás. Bueno, nos llama la atención en varios casos porque este documento fue aprobado en varios concellos. No hemos inventado, cuando se redactó este documento no se inventó nada, evidentemente. Nos llama la atención que haya tantas ilegalidades, las puede haber, no vamos a discutir. Algunas son discutibles, otras no, sí, pero bueno, es un criterio de Secretaría de Intervención y se acepta, ¿no? Evidentemente. Bueno, pues, señor alcalde, tiene trabajo. Hay que subsanar este documento y aprobarlo con la mayor celeridad posible. Desde nuestro grupo, evidentemente, no vamos a aprobar nunca nada en contra de un informe de Secretaría de Intervención, pero, bueno, habría que ver bien al detalle este informe, revisar que todo
se rija bajo la legalidad y que bajo nuestro criterio hay cosas que no son discutibles y nos gustaría revisarlo con más calma y así lo vamos a hacer. Y bueno, le pedimos y que acelere lo máximo posible la modificación de este documento para su aprobación. Recollo a tarefa, señora González. Bueno, en primeiro lugar, bueno, comentar que si seguindo a súa folla de ruta, a seguinte cuestión era o acordo de regulador, me parece moi interesante que tuveramos que pedir a oposición o informe e vostede non o pedira. En segundo lugar, hai varias cuestións que sí que poden ser subsanables, evidentemente, o tema do regulamento da carreira profesional, aínda que no acordo se recolle perfectamente como se accede e cales son as condicións, pero se pode facer un regulamento aparte. En canto aos temas de conciliación, lactacións e permisos, é que temos que volver outra vez a esa acta que se recolleu tarde, mal e arrastro, e non recolle todo o que se falou na mesa de negociación, porque esos temas estaban falados. Esos temas estaban falados. E as referencias ao plan de igualdade, que veñen no acordo regulador, é porque foi compromiso de esa mesa e as concelleiras que estaban presentes como intes poden corroboralo, foi un compromiso desa mesa realizar un plan de igualdade, aínda que sabemos que non hai obriga legal. Pero todas esas melloras en canto a permisos de conciliación, lactación, etcétera, se poden regular mellor e de maneira máis eficiente no plan de igualdade. Por iso non estaban recollidos expresamente no acordo regulador. Aínda que se poden recoller e se poden recoller de outra maneira. E en canto ao carácter ilegal de certas cuestións nos acordos reguladores, nos convenios colectivos, todos están suxeitos a negociación e poden mellorar a norma legal. Que non se axuste a norma legal, que non se axuste, se a empeora si é ilegal, pero se a mellora non é ilegal. Se un convenio colectivo mellora unha norma, condición, e se aplica sempre a condición máis favorable ao traballador ou traballadora, non é ilegal. Non é ilegal. Vale. Aquí os puntos nos que hai melloras non se consideran ilegais porque están negociados cos sindicatos e están aprobados por todas as partes. Vale. Simplemente esa puntualización. De todas maneiras, pois convoque a mesa de negociación e comece a traballar en todas estas puntualizacións. Como estades facendo todo o tempo alusión ao meu informe, que parece que non vos acaba de calar, no ámbito funcionarial a negociación é moi limitada, moitísimo máis limitada que no ámbito laboral. De feito, poñovos unha introducción aquí para ver se o podedes entender. Entón, non se pode mellorar, non se pode. Hai jurisprudencia sobradísima que o di. Se hai uns días de vacacións que están taxados, son esos días para todos. Fin, non é o ámbito laboral. No ámbito laboral, pois sí, é moitísimo máis permisivo porque o propio EBEP remite a legislación laboral nese ámbito, pero no ámbito funcionarial para nada. En canto á carreira profesional, non é que estea mal regulada sobre o fondo, porque non se pode regular nun acordo regulador para funcionarios, para laborais sí se pode, para funcionarios non, pero que ademais non está ben regulada en canto aos requisitos que se piden para o acceso á carreira profesional horizontal, que require que haxa sí ou sí avaliación por desempeño, que non está aquí prevista. Entón, eu entendo que non vos guste o informe, non sei, pero non discutades cousas que di directamente a normativa e que poño no informe. E que se non estades satisfeitos con este informe, por favor, pedide outro. Pedidelle un informe a Diputación e que Diputación vos confirme o que eu digo ou digo o contrario, se non estades de acordo. Porque parece que, en fin, o informe creo que está máis claro imposible. E ademais teño entendido que se melloras as condicións dos funcionarios, algún organismo estatal pode recurrir e votar abaixo o acordo. Señor Pérez Sardiña.
Use mellor o ton destas sesións ou senón eu xa non sei como tomalas. Vamos a ver, señor alcalde, vostede fala de ilegalidade, utilizou esa palabra, verdade? No informe hai cero palabras relacionadas co campo léxico de ilegalidade. Cero. Acabo de buscalas. Acabo de facer unha concordancia. Cero referencias. Non hai unha soa palabra que diga ilegal. Que haxe irregularidades? Efectivamente. Aquí eu non sei se... Bueno, cando podamos falar dos concelleiros, que iso tamén é outra cuestión, pois tamén se poden sacar conclusións, non? Dicir, eu, polo menos agora, simplemente o que estou escoitando son unha serie de cuestións relacionadas co acordo regulador do persoal, neste caso funcionario, que é o que se pode facer o acordo regulador, non? Que estaba negociado pois, nunha mesa de negociación da pasada legislatura e, polo tanto, houve unha vontade por parte dese persoal de chegar a acordos. E houve trámites. Ten que ser a posición a que solicite ese informe? Pois sí, que evidentemente parte da alcaldía e como se acaba de quedar manifesto agora mesmo, non hai nin a máis mínima intención de facer nada. Efectivamente, e xa vostede xa manifestou en distintas reunións que houve aquí, non? Comisións, pleno, etcétera, etcétera. Vostede sempre nos dixo que non, que ten a súa folla de ruta, sen contar con ninguén, con vostede só, pareceme ben. Non quer escoitar a ninguén, pois é o seu problema, non é o noso. E, concretamente, nós, se asinamos a convocatoria deste pleno extraordinario, un dos puntos que tiñamos concretamente para falar e para debater era este. E temos que recorrer a convocatoria dun pleno extraordinario. E non só iso, senón que tamén, e por desgraza, porque a legislación sobre réxime local é un desastre, entón a única maneira que temos os concelleiros de pedir informes é levando os temas a pleno. A única vía é recoñezo, decir, coincido co informe que é un desastre esa legislación. A nós, se pedimos un informe simplemente por pedilo, non se nos los vai dar porque non vai ser motivo de pleno. Vale? E vai ser nos dicir que non, directamente. É así. Bueno. Bueno, eu... Sinceramente, eu non sei, entonces non lemos os mesmos artigos, ou a Lei de Bases de Réxime Local e o ROF suspéndense como se suspendeu onte para unha votación de que quedara un asunto sobre esa mesa, que iso, sinceramente, non vai quedar así, Iso non vai quedar así, xa yo lo digo. Aquí suspéndense as leis, de repente, por algunhas cousas sí, por outras non. Bueno, eu, de boa vontade, podemos facer de todo. De boa vontade, podemos facer de todo. Dentro dun marco, evidentemente. Pero cando ves que non hai boa vontade, hai cousas que non se poden pasar por alto. Eu teño clarísimo. E aquí non hai boa vontade. E con este tema, menos. Estou no comprobando. E xa son demasiados pasiños que van na mesma dirección, en falso, ademais, todos. E o que estaba dicindo era que neste informe manifestas unha serie de irregularidades, defectos, efectivamente, cuestións que non son concordantes con normativa, que non son concordantes con xurisprudencia en algúns casos, efectivamente. Nos pedimos un informe para algo, señor alcalde, que vostede nin iso fixo. E pedimos un informe para avanzar. E para avanzar correctamente, non e contando con todo o mundo, ou seja, non excluindo a todo o mundo, como fai vostede. Aquí estáse contando con todo o mundo e con opinión de todo o mundo, que é como se fan as cousas nun concello. E aí sí que se equivoca. E sí que se equivoca collendo ese informe e utilizando políticamente.
Porque, evidentemente, se nos facemos unhas propostas, facémolas en informe. Pero nós no pleno podemos facer moitas cousas para evitar todo o que está dicindo ese informe. E para remedialas tamén, ou non. Para que está o pleno? Está para escoitarse a si mesmo e aquí non... Xa estamos todos contentos. Iso non é a nosa posición, nin creo que tampouco das persoas que pediron con bo ánimo un pleno extraordinario para resolver esta cuestión. Para nós está clarísimo. Evidentemente, a ver, a vista do informe, nós temos que modificar o acordo. É algo natural. Que pensa que non íbamos propoñer a modificación do acordo? A vista do informe. Claro que sí. Tamén queríamos escoitar a opinión dos outros grupos. Ou nós somos aquí os que temos que facer xa todo sin escoitar a ninguén. Vostede quere actuar así, a mí pareceme moi ben, é a súa opción política. Os demais actuamos de outra maneira. Escoitámolo a vostede, escoitamos os informes, escoitamos os compañeros do Grupo Socialista, que tamén colaboraron para que se fixera un informe xurídico, que lles temos que agradecer a súa colaboración, evidentemente, porque queremos que se fagan cousas e que sexan boas para esta corporación. Creo que se entende perfectamente a vontade. A que non atopou ninguna palabra ilegal? Porque eu xa fixen as concordancias e non existe. Fixen as concordancias. Sabe o que faceron as concordancias dun texto escrito? Son as concordancias. Entón, esa palabra non aparece. Aparecen irregularidades, aparecen incorreccións incluso, ou seja, incorreccións. Incorreccións. Que iso é unha novidade xurídica que tiven que buscar o sitio onde estaba e, sinceramente, a incorrección efectivamente é legal. Entón, bueno, pois, os grupos políticos que teñen que modificar a lei de bases de réxime local, por favor, que se ateñan á realidade e que se poida facer política dentro dun marco de seguridade. Eu non podo estar, eu entendo perfectamente que un secretario ten que facer un informe, ten 10 días, a convocatoria en pleno extraordinario ten 4, pero iso é unha cuestión legal. Eu non lle vou pedir un informe á Secretaría se non é para algo que teña que ter que ver co pleno, porque senón é que iso é obstrucción ao labor administrativo, vale? Iso sí que é obstrucción real. Porque que vamos, aquí os concellos están pedindo informes a tutiplén? Non, non pode ser. A que non? Ten que ter un motivo. E o motivo que nos exixe a lei, un dos principais, é que vai a pleno. Eu sinto que fose así, pero ten que ser. Queda claro? Que as cousas hai que falalas convenientemente. Ademais, se modificamos esta proposta, pois temos que buscar a maneira de que, evidentemente, se incorporen estas consideracións do informe xurídico. Por lo tanto, a proposta terá que incluir para o pleno, é dicir, que se tramite o acordo regulador coas consideracións xurídicas que están aquí establecidas, que se incorporen e que se modifique ese acordo regulador e que se adecue a normativa, punto. Esa é a nosa proposta. Entón, eso é que? Sí. Bueno, eso dicto, evidentemente. Non tiñamos. Se me permite mandala por escrito, mandallo por escrito. Vale, pois mandámola por escrito, non hai ningún problema. Esa sería a proposta. Entón, a ver, neste caso, temos que buscar a maneira de avanzar nesta situación e que este acordo regulador que se poida levar a cabo. E tamén, evidentemente, o persoal laboral vai haber que acabar incorporando porque está e por iso é importante que se tramite, que está cun convenio laboral do ano 2006, creo recordar. Entón, nese caso, pois tampouco
é máis dificultoso que se faga unha negociación con ese persoal e que se siga avanzando neste momento, normativa absolutamente obsoleta e que non está adecuada á actualidade. Esa é a vontade. Entón, a mí todo o demais, entrar aquí con palabras grosas ou co outro, como máis alá, si efectivamente hai unha palabra ilegal que está dentro do non cursivo, eu referíame ao cursivo nada máis, pero aí sí que hai unha palabra ilegal que está dentro do fora do cursivo, pero é unha cuestión menor. A ver, de verdade, isto non é invalida o acordo, sinceramente. É dicir, son cuestións que sí que hai que incorporar, sí que hai que corrixir. En este caso, pois, hai medidas, efectivamente, que non están adecuadas, polo tanto, hai que ou ben suprimilas, ou ben modificalas, ou ben adaptalas. E, nada máis. Hai que facer un regulamento? Pois haberá que facer un regulamento. Se o asesoramento xurídico da corporación nos indica que hai que facer un regulamento, facemos un regulamento, non hai ningún problema. E iso leva tempo, xa sabe que o tempo que leva a facer as ordenanzas e tamén este tipo de documentos. Pero polo menos hai que dar pasos. Eu creo que a corporación aquí está sendo honesta e está facendo as cousas dentro do marco que pode, legalmente, facendo as cousas como as ten que facer. Nada máis. Moitas gracias. Sí, agradezolle que atopas a palabra ilegal, porque eu tamén a atopei, e incluso atopei outra máis, polo menos dúas, así mirando rapidamente. Unha xusto antes de... Polo menos dúas. Bueno, dito o cal, que evidentemente como vostede di, ou como vostede di de menos, efectivamente a vontade nós tamén a temos. Estamos totalmente de acordo na súa proposta de que este acordo regulador deberá adecuarse ás deficiencias encontradas, debemos modificalo e debemos plantexalo con as modificacións que teñamos que facer para volver a traelo e leválo ao pleno. Nós estamos completamente de acordo disto e tamén estamos de acordo en que o persoal laboral do Concello debe tamén ser atendido neste ámbito ou neste tema. Por lo tanto, como xa dixen, volvome a folla de ruta exposta anteriormente, tanto o acordo regulador como o convenio dos traballadores, faríase ao mesmo tempo, xa que ademais ambos os dous sei que é certo que teñen partes en común, procede, polo tanto, xa facelo á vez. Por lo tanto, eu estou de acordo na súa proposta e se ben é certo, pequeno matiz, evidentemente, pode ser que vostedes non viran os avances deste goberno, pero evidentemente este é un tema complexo, como vostede ben dixo, leva tempo lelo ben, leva tempo enterarse de todas estas cuestións que son moitas veces moi técnicas e moi particulares, estábamos traballando niso. É verdade que aínda non tiñamos o informe de secretaría, pero nós xa estábamos introducidos no tema e dando pasiños para facelo. Toda vez que, como xa digo, estaba a estabilización feita. Por lo tanto, coincido na súa proposta. Algúnha quenda de intervención máis? Por favor. Claro. Que se tramite o acordo regulador, do expediente, non teño o número do expediente, agora mesmo aquí. 1904/2022. 1904/2022, non? Vale. Coas modificacións legais establecidas polo informe de Secretaría de Intervención. Moitas grazas. Procedemos a súa votación. Está collido. Sí. Procedemos a súa votación. Votos a favor? Por unanimidade. Ben, pois queda aprobada esta proposta e, polo tanto, pasamos ao segundo punto do día, que era a proposta sobre a humanización da Nacional 651 a seu paso polo Cabanas. Non sei se alguén quería ler a proposta. Sí, Señor Varela, adiante. Grazas. Bo día. Asunto humanización da Nacional 651, a ver o establecido na legislación vixente, as e os edís da Corporación Municipal de Cabanas que suscriben a presente proposta para debater no pleno extraordinario da Corporación de xullo 2024, segundo o seguinte exposición de motivos. A Nacional 651 é a principal vía de comunicación de Cabanas, mas en moitas ocasións é tamén unha auténtica tranca a mobilidade.
a escaseza de pasos de peóns, a falta ou inadecuación de beirarrúas ou a súa concepción e configuración como estrada que atravesa o concello en lugar de vertebralo dificultan a mobilidade interna, os itinerarios peonís ou en medios de transporte alternativos e fan que a propia vía sexa un dos principais atrancos para o desenvolvemento dun modelo urbano menos hostil no noso concello. É por iso que a solicitude de actuación sobre esta vía é unha das principais reivindicacións veciñais deste concello xa desde hai moito. O Plan de Actuacións do Ministerio de Fomento para a Humanización do Nacional 651 ao seu paso polo Concello, ademais de ignorar moitas destas reivindicacións veciñais e seguir a presentar os problemas dun modelo errado e anticuado, leva anos dormindo no caixón do Ministerio. Primeiro, con dotacións nos orzamentos xerais do Estado que ao comezo eran simbólicas e que nunca se executaban, e posteriormente que pasaron a directamente a desaparecer. A inacción do Ministerio de Fomento levou ao anterior goberno municipal a decidir actuar, presentar un plan para unha parte do trazado e buscar financiamento alternativo, conseguindo 180.000 euros da Deputación da Coruña. O treito sobre o que se decidiu actuar é precisamente o treito que concentra a maior parte do tecido comercial do Concello e que na actualidade presenta problemas graves de seguridade viaria, de permeabilidade ao movimento peonil, de inundacións e, sobre todo, de accesibilidade, con zonas nas que o paso cunha cadeira de rodas ou un carriño de bebé é prácticamente imposible. É por iso que as obras ían máis alá dunha simple humanización, facendo unha actuación integral que creaba novos pasos de cebra, actuaba nas feirarrúas, eliminaba os problemas de accesibilidade, reordeaba aparcadoiros, accesos e cambios de sentido, sustituía e reparaba canalizacións para evitar inundacións, actuaba na iluminación, unhas actuacións que pretendían crear outro modelo de estrada e que o anterior goberno municipal consideraba unha primeira fase que se debería estender ao conxunto do trazado da estrada polo Concello, co financiamento externo que corresponde. Son unhas actuacións urxentes e certamente deberían ser asumidas pola administración propietaria da vía, o Ministerio de Fomento, pero Cabanas non pode agardar máis. Os problemas de accesibilidade e inundacións, en particular, fan destas actuacións unha necesidade imprescindível. É por esta situación de urxencia, precisamente, pola que a decisión do novo goberno municipal de renunciar a esta obra causou tanto entre nós como entre o conxunto da veciñanza sorpresa e estupor. Asemade, o Pleno acordou, por maioría absoluta en xaneiro de 2024, instar ao goberno municipal de Cabanas a reverter a súa decisión unilateral de renunciar á obra de humanización do areal. Pasados 6 meses, e malia reiteradas preguntas ao goberno local, descoñecemos que pasou, que pasos deu este goberno para continuar con este proxecto. Por iso propoñen o seguinte acordo. Primeiro, o Pleno do Concello de Cabanas insta ao Goberno Municipal de Cabanas a reverter a súa decisión unilateral de renunciar á obra de humanización da Avenida do Areal e levar a cabo esta actuación en tempo e forma de xeito que non se perda a subvención nominativa de 180.000 euros outorgada pola Deputación da Coruña. Moitas grazas. Ben, este tamén é outro asunto, pois, xa falado. Non sabría xa por onde comezar. Coincido con vostede ou co seu grupo na necesidade da humanización dese tramo. Evidentemente, a min tamén me gusta, tamén vexo necesarias as actuacións en materia de tráfico, de iluminación, de mobilidade, de pasos de peonís. Non entro para nada en discutir eso porque eu tamén o coñezo e son consciente deso. Xa comezamos a diferir en canto vostedes manifestan que como o Ministerio de Fomento é o titular e o que debería de facer isto non o fai, o facemos nós. Claro, por esa regla de 3 acaba un veciño cambiándolle o tellado o veciño de al lado porque como outro non o fai, pois xa o fai o veciño, pero a casa non é del. É un argumento canto menos perigoso, non? Eu recalco que, evidentemente, ao longo da campaña electoral, puxen de manifesto por activa e por pasiva que, dende o Concello de Cabanas, non podíamos facer esa obra, porque non somos os titulares da estrada, porque eses cartos son necesarios para outros camiños e corredoiros municipais onde sí somos titulares nosoutros, e porque, ademais, este día bastante, bueno, era unha obra complexa. E así o fixen. Logo, é verdade, como vostede di, que no pleno de xaneiro, creo que foi, pois aprobouse a moción para instar a que eu continuara coa obra. Vostede pregunta polos pasos que eu din nese sentido. Nese sentido, os pasos que eu din foi, por un lado, pedirlle ao redactor do proxecto que actualizase os precios. Porque, evidentemente, unha obra que xa quedou deserta 2 veces, pois algún problema debe de ter porque ningunha empresa está interesada. Sacar unha terceira vez a licitación á empresa, pois, lóxicamente, iba a quedar baleira.
co cal haberá que modificar o proxecto, actualizar os precios ou o que fose, para que quedase, bueno, non quedase baleira unha terceira vez, porque xa 2 veces é bastante. Mentres tanto, tamén recibimos información de que as tuberías de pluviais, non as de saneamento, pero si as de pluviais que van por debaixo da beira rúa, non se cambia. E, sendo unhas tuberías de fibrocemento con unha antigüedade de alo menos 30 anos, existe bastante risco de que as mesmas fracturen, rompan ou sufran pérdidas. Estas tuberías, evidentemente, cunha humanización, vostede imagínese, recén feita, todo bonito, todo ben posto, e ter que volver a abrir porque hai unha fuga de auga aí no medio, pois a min non me parece. Logo tamén atopo deficiencias en canto a que a humanización non enterra o cableado eléctrico, nin tampouco de fibra óptica. Se vostede dá un paseo por ali, verá que ademais o tendido eléctrico é bastante prominente en canto ao número de cables e grosor do mesmo. A min gustaríame unha humanización que incluíra ambas cousas, tanto o cambio da tubería de pluviais como o soterramento do cableado eléctrico, así como de fibra óptica. Tamén estivemos a falar do de fibra óptica, que tamén sabemos, evidentemente, que logo as empresas de telefonía son un pouco, vamos a dicir, pesadas en canto aos materiais que hai que usar porque non lles vale calquera cousa. Fágome cargo diso, pero comprenderán vostedes que cunha humanización recén feita sin incluir estes apartados, nós non o atopamos, evidentemente. Logo tamén un atópase, porque claro, un mira os concellos de arredor, atopamos no concello de enfronte, casualmente, que nos pasados meses anunciou a humanización dun tramo, non vi a noticia tampouco completamente, pero anunciou a humanización dun tramo do seu municipio, no cal a Deputación paga 1/3, o Ministerio de Fomento paga 1/3 e o Concello paga 1/3. Aquí, por contra, a Deputación paga 180.000 euros, que hai que estar ya agradecido a Deputación por este convenio nominativo, por estes cartos, pero de aí para arriba, todo o que suba, o paga o Concello. E coa mesma chegan as cifras actualizadas do redactor do proxecto e indican unha cifra que realmente nós en tesorería non temos capacidade para financiar esta obra agora mesmo. Supoñen uns 474.000 euros por parte do Concello de Cabanas, como a mínimo, sen ter en conta as actuacións que eu dixen de cableado eléctrico e demais. Entón, eu encontro que non temos ese diñeiro no Concello de Cabanas para facer fronte a esa parte. E, evidentemente, volver a licitala unha terceira vez para que volva a quedar deserta e sin incluir o cambio de pluviais e o soterramento eléctrico, eu non o vexo. Entón, eu estou a favor da humanización, pero estou a favor de que se faga de outra maneira. A min gustaríame implicar tamén ao Ministerio de Fomento, co cal, por certo, pois estiven reunido tamén no pasado mes de xuño, e tamén lles pedín que, evidentemente, consideraba e creíamos dentro do Concello de Cabanas que eles debían de formar, xa non facelo, pero como mínimo participar en igualdade de condicións como fan noutros concellos. Evidentemente, a súa resposta foi que eles están agora mesmo, o máis urxente que necesitan ou o que queren facer antes que nada é a rotonda aí en Cardeita, que é o que eles verán como unha prioridade. E do resto, xa o verían e o estudarían, pero nin comprometen nin dan nada. Entonces, fronte a iso, eu plantexo, evidentemente, que eu tampouco quero perder estes cartos baixo ningún concepto, e volvo a miña idea original, que é destinar estes cartos a outro tipo de proxectos que sí poderamos facer no Concello de Cabanas. Pero non porque queramos renunciar á humanización, sino porque penso que debemos facer outro enfoque con máis tempo e implicar as máis administracións e modificar o proxecto para que inclúa o que agora mesmo non inclúe, que é o soterramento do alumeado, do cableado eléctrico, da fibra óptica e o cambio de todas as tubaxes, concretamente a de pluviais. Eso é o que nos plantexamos. Penso que non é nada doutro mundo, nin estou a dicir nada que sexa completamente extraño para os oídos da xente. Queremos a humanización, por suposto que nos a queremos, pero queremos que se faga ben. E repito, non temos no Concello de Cabanas remanente de tesorería para facer fronte a esta obra, porque a Deputación pon 180.000 euros, e de aí todo o que suba ten que ser o Concello, e xa van 2 veces deserta a licitación. Quenda de intervención, señor Ladra.
Bueno, nosotros reiteramos la organización hay que hacerlo. Y reiteramos que exigimos al Concello que la haga. Vale. Yo, ya de esto se va a marear, de tantas vueltas que da, señor alcalde. De verdad, es decir, porque ya estos puntos ya son reiterados en diferentes plenos y no entiende. Es decir, yo no sé si no entiende o no sé cuál es el problema. Es decir, porque en el último pleno que tratamos esto, si alguien recuerda otra cosa, que me lo diga, pero yo quiero recordar que incluso hasta fui yo quien me dijo de que si tenía que dividir esta obra en diferentes tramos para poderla financiar de manera correcta, se hiciera. Hágalo, actúe como alcalde. En vez de andar dando vueltas y vueltas y vueltas y vueltas y mareando la perdiz que lleva un año y pico, no un año, lleva un año mareando la perdiz con el convenio regulador, con la RPT, con la humanización, es decir, deje de dar vueltas y de marear la perdiz y actúe. Es lo que se le pide. ¿De acuerdo? Es decir, ya está. Si tiene alguna deficiencia, se actúa, se busca la solución y se ejecuta. Ya está. Es decir, ¿que no hay remanente suficiente? Bueno, pues nadie le está diciendo que ejecute la obra al 100%, porque lo dijimos en el anterior pleno que tratamos este tema. Es decir, nadie le está exigiendo que tenga que cumplir 100%. Es decir, bueno, oye, se divide la obra, se hace en dos partes y se ejecuta. Ya está. ¿Cuál es el drama? El drama, el único drama que hay es que usted no quiere hacer esto. Al igual que el convenio regulador y al igual que muchas otras cosas. Y está obcecado aunque no. Pero también está, es decir, la realidad es muy fastidiada. Es decir, está en minoría, por lo cual no puede hacer lo que usted quiere. Y se lo llevamos reiterando un año. Y usted R que R y R que R y al final no hace nada. Sigue mareando la perdiz. Deje de marear y ejecute. Es decir, nadie le está diciendo de que ejecute esta obra completa. Es decir, divídela. No pasa nada. Mientras que se lleva a cabo esta obra, ya está. Haga los cambios que tenga que hacer, teniendo como referencia mínima este proyecto. Si hay que incluir alguna cosa más, se incluye. Y si hay que dividir la obra, como se habló en el anterior pleno y se llegó al acuerdo que si hubiese que hacerlo, se haría, se hace y ya está. Pero deje de marear la perdiz porque al final llevamos un año sin hacer nada. ¿Qué es lo que le gusta a usted? Señor Valera. Moitas grazas. A min resultame curioso, resultame moi curioso, e nisto non podemos actuar. Na atención á dependencia, depende da Xunta, asume o Concello, aí non hai problema en valerar as contas do municipais porque a Xunta é do Partido Popular, entón aí non nos metemos, non criticamos, non? Aí o Concello asume unha competencia impropia, pagamos e non hai problema. Mellorar a vida da veciñanza do Real é un problema e aí non podemos meternos porque depende do Ministerio. É curioso tamén, non sei se sabe, que o Concello non soterra as líneas eléctricas e de fibra óptica porque non pode obrigar a facelo. A lei ampara as empresas eléctricas, as de telecomunicacións, a que poidan facer e manter o seu cableado aéreo e non pode obrigar a soterrar, pero faise. Se se quere facer, faise. Falase coas operadoras, faise coas eléctricas e asúmeno estas empresas. Como se fixo no treito que se fixo diante do Hotel Sarga, falouse con estas empresas traballaron e asumiron ese soterramento das canalizacións de fibra e da luz. E sabe o que estamos vendo? Vemos un goberno municipal que recentemente pois anuncia con toda a pompa a colocación de 2 focos pendurados dun semáforo sobre o paso de peóns do Areal, vale? Necesario aumentar aí a iluminación, doulles a razón. Dalles para facer un titular, sacar unha foto e o que vemos nós é que desde logo iso non soluciona os problemas de seguridade que ten a Avenida do Areal. Os problemas de seguridade que ten a Avenida do Areal, que lembremos é a única avenida urbana e comercial que ten o noso concello, non se solucionan pendurando 2 focos dun semáforo. Solucionanse con proxectos que melloren a vida das persoas que viven nelas, non? Das persoas que ten ali os seus negocios, as persoas que van por aí a facer as súas compras, a consumir, vale? Que ao final dan actividade económica no noso concello, que é polo que un concello é máis ou menos rico. Mentres perden o tempo colocando eses 2 focos, sacando unha foto e toda esa parafernalia propagandística alrededor da súa colocación, teñen paralizado un proxecto de máis de €500.000 para a mellora da seguridade e accesibilidade na Avenida do Areal. Un proxecto que inclúe, por certo,
ademais da mellora da iluminación, en máis de medio quilómetro da avenida, non só nun paso de peóns, inclúe a instalación de novos pasos de peóns en puntos estratégicos. Outra necesidade, a xente está cruzando en sitios nos que non se pode cruzar porque non hai unha alternativa, o perigo que iso supón. Se hai unha persoa no medio dos coches, non hai máis atropelos, pois porque, bueno, pois temos a sorte de que non os hai. Inclúe tamén a mellora da accesibilidade, que non existe, o cambio de beirarrúas, a reordenación do tráfico, moitas outras cousas, e o único que vemos que están a facer vostedes é deixar pasar o tempo, non? Con desculpas desde que entraron a gobernar, evitando darnos resposta nos plenos e obviando o acordo que a maioría do pleno acordou en xaneiro de continuar con este proxecto. E agora veñen a dicirnos aquí que teñen os prezos actualizados onde están. Por que non nos los fan chegar se estamos preguntando pleno tras pleno sobre este tema? Canto é o remanente que temos do Concello? Podémoslo asumir? Porque igual que se saca para outras cousas o remanente, para este proxecto común, o sea, porque ten vostede unha esa de que o prometeu en campaña, pues vaya promesas, non vamos a humanizar el lineal. Pues moi ben. Vamos a ter un Concello pues, que vai para atrás, unha promesa electoral magnífica. E desde logo a nós non nos valen esas desculpas de que as actuacións dependen do Ministerio, porque a resposta, a incapacidade e o inmobilismo dos gobernos do Partido Popular e do PSOE no goberno do Estado a resposta a iso non pode ser máis inmobilismo e máis incapacidade por parte do goberno local. A resposta debe ser coraxe e traballo para dar solución aos problemas que ten Cabanas, como ten na Avenida do Areal. E se non son capaces de facelo, reflexionen se están capacitadas para estar a fronte dun concello e defender as demandas da viñanza de Cabanas. E reflexionen tamén sobre a súa xestión. A xestión que nos levará a perder 180.000 euros, porque por moito que anden prometer asfalto ata nos galiñeiros, saben perfectamente que eses cartos son dunha subvención nominativa finalista, que non se poden dedicar a asfaltar camiños como andan prometendo. Entón, bueno, reflexionen, están a tempo de volver atrás, de pues, intentar encamiñar este proxecto e sacalo adiante. E aí nos atoparán. Señor Pérez Sardiño. Ben, con neste punto sobre propostas sobre beneficio da Nación 651, evidentemente hai un proxecto tamén. Hai un proxecto que está tramitado, que ten unha subvención de 180.000 euros da Deputación da Coruña. Tamén debería de ter o mellor unha achega da marcación de carreteras, pero eu non vexo a ninguén aquí solicitando esa achega. Entón, hai que facelo formalmente, non é de tipo a min, ali nunha reunión, iso hai que facelo con outros formalismos, buscando a maneira de conseguir máis recursos. Hai que facer xestións, hai que chegar a acordos, pero neste caso o único que temos en riba da mesa é un proxecto e nos preocupanos que ese proxecto quede en nada, porque sería o terceiro ou cuarto proxecto de humanización da Nacional 651 que non se leva a cabo. Estou falando do terceiro ou cuarto proxecto que non se leva a cabo. Xa lles expliquei a historia dos proxectos de humanización, foi unha historia bastante desgraciada. Un proxecto que se podía facer xa no 2010. Bueno, había outro anterior, pero ese, en principio, non se veu viable porque había que facer unha serie de pasos por debaixo de Cardeita, había que facer outro paso por debaixo da torre, pasos soterrados, onde iso carecía bastante. Pero sí que había outro proxecto, aparte dese, que sen expropiacións, melloraban directamente que a zona urbana, directamente. Ese proxecto perdeuse pois porque alguén, Partido Popular, se lle meteu na cabeza que había que facer un bulevar. Ese bulevar foron 10 anos perdidos para o Concello de Cabanas. 10 anos perdidos para o Concello de Cabanas. A pasada corporación pois elaborou un proxecto de humanización, son 600 metros, 700 metros, ben, coas seus defectos, hai alegacións por contestar, efectivamente, hai cuestións que nós expuxemos nos plenos, por iso nós estivemos diante dese proxecto, pero, a ver,
Nos non votamos nunca en contra dese proxecto. Só decíamos que había que atender as alegacións veciñais. E nesta legislatura vemos que o Partido Popular toma a decisión radical de non levar a cabo este proxecto e nós non podemos estar de acordo, evidentemente, porque é unha necesidade dunha zona urbana que require a mellora dos seus servizos. E xa non de agora, estamos falando do ano 2003, que chegaron esas demandas aquí. 2003. Tamén lle pedimos melloras para a Laraxe. Acabamos de aprobar unha moción para facer un paso elevado, bueno, un paso de peóns na zona do Pereiro, que é moi necesario. Non vemos tampouco, non temos noticias de todo iso. E claro, o tema de seguridade vial, mellora da zona comercial e a consolidación da zona urbana, non? De alguma maneira. A iso non podemos renunciar. Menos aínda cando, pois, estamos falando de fai menos de 6 meses, unha señora sufriu un atropelo na saída das Cavadas. A señora maior. Fai menos de 6 meses. Entón, creo que este Concello ten coñecemento de queixas veciñais nese sentido, que están presentadas por escrito, e a min, se cabe, resúltame máis injustificable que non se aposte por este proxecto, inda que sexa para evitar máis accidentes. Eu realmente, cando vou polo areal e cando vexo como está esa zona e como se están desenvolvendo o tráfico, que se complicou aínda máis coa eliminación do aparcamento, que era ali un, bueno, aparcamento pirata, non sei como chamarle, non? Pero o que había ali no 8. Dende esa, aquilo é un desastre. Temos unha regulación de tráfico que é demencial. Con este proxecto resolvese parcialmente esa zona, resolvese parcialmente. Podería haber outras propostas incluso mellores, pero, bueno, polo menos hai unha saída, non? E resolvese as cuestións que pode haber ali, que para a seguridade vial neste momento son básicas. E vai pasar algo, porque o que está habendo ali non é aparcan en dobre fila, triple fila, e non chega con pintado, non chega con pintado, de pintar as plazas dos taxis, porque en fronte, por exemplo, está sen pintar o amarelo. Eu xa non sei como explicalo, pero se pinta nun lado, tamén se pode pintar no outro, e tamén os veciños, evidentemente, tamén pediron que lles pintaran a parte do edificio. A ver, eu creo, Entón, eu sempre pedín que fose algo viable. Sempre pedín que fose algo viable. Porque, evidentemente, temos que facer fronte a dúas licitacións desertas. Pero non vexo vontade por parte do actual grupo de goberno de facer esa viabilidade tampouco. Entón, nos apostamos claramente porque se faga o proxecto e que se licite e que se intente, pero que non vemos ningún tipo de traballo para executalo. En ese sentido, estando a porta da demarcación, non vamos a topar os cartos nese caso, porque vai o alcalde polo súa conta e risco, sen escoitar a ninguén, sen escoitar este pleno, sen apoios políticos. A ver, que ese foi o erro do seu predecesor e mentor, do señor Castrillón, que el só quixo facer iso. E ao final, todas as portas se lle pecharon e lles diron as costas. E vostede está cometendo exactamente os mesmos erros. Os mesmos. O único momento en que se conseguiu un compromiso e algo materializable de marcación foi unha loita veciñal. Foi o único momento onde se chegou arriba de todo, todos os grupos políticos, cos veciños detrás, empuxando, cando a demarcación de carreteras comprometeu. Cando tiña un proxecto viable para facer. Eu lamento, de verdade, que a estas alturas ainda teñamos que estar debatendo estas cousas. Lamento, de verdade. Moitas gracias. Bueno, en resposta ás súas intervencións, eu quero aclarar que non é certo que non este habendo vontade deste goberno nin estemos escutando o pleno. Dende o mismo momento en que o pleno aproba a moción aquela
para instar ao goberno a continuar coa humanización, nós así estivemos facendo. Estivemos facendo porque nos reunimos con Fomento, estivemos facendo porque nos reunimos cos redactores do proxecto, o estivemos facendo porque estuvimos estudando os planos e os cambios, co cal, de non querer facer nada, pois xa non facía nada, evidentemente. Dende o mismo momento no que me reúne con todos estes organismos ou persoas ou empresas é porque estou facendo caso á moción do Pleno. Estou facéndolle caso porque a moción do Pleno foi aprobada. E a min poderame gustar algúns aspectos máis e outros menos. Remítome as palabras que dixen fai 10 minutos na miña primeira intervención. Eu estou de acordo na humanización. É necesaria. Ten os problemas de tráfico, os problemas peonils. Estou completamente de acordo. Hai cousas nas que non estarei tan de acordo como serán os seus detalles, o seu financiamento, a implicación de distintas administracións en maior ou menor grado, pero eu estou de acordo. E dende o mesmo momento no que pido ver cales son os precios actualizados, vou ao Ministerio de Fomento a tratar o asunto, tamén está pedida unha reunión coa Deputación da Coruña para ver como pódese facer, está habendo movimento. Aínda a lo mellor non lles podo, non sei, anunciar nin dicir nada, pero movimento está vendo. E o está vendo porque se está facendo caso á moción do Pleno de xaneiro. Co cal, así estáse facendo. E coa mesma, en canto á proposta de humanización da Nacional 651, bueno, eu repito, eu estou a favor de que se faga e de que se faga ben. Polo detalle que comentou o señor Pérez Sardiña, era a de pluviais. Evidentemente, saneamento e abastecemento de auga cambiábase e quedaba a unha de pluviais que vai por ali. En calquera caso, en canto á proposta, nós estamos a favor de facer a humanización. Mais alá diso, non sei exactamente a hora de votar agora que podemos votar. Teño entendido que o Grupo Socialista pois incluso propón dividir a obra por lotes para facer unha parte do lote. Non sei se hai algunha outra proposta ou que podemos facer. Eu, na mentres non teña tampouco a reunión coa Deputación da Coruña, non lles podo decir nada. E incluso invítolles a vir comigo á Deputación da Coruña e ir todos xuntos e falalo allí con claridade. Se alguén me quere acompañar, eu encantado de ir ao Concello de Cabanas coa representación completa a falar disto. Igual que co Ministerio de Fomento. Non teño ningún problema. Así que se alguén quere acompañarme non ten máis que dicilo, que ali vamos todos xuntos a falar disto. En canto á proposta, bueno, eu xa digo, eu estou a favor da obra. Temos problemas de tesorería, temos problemas en canto pois, a lo mellor a implicación de algunha administración ou ente estatal, pero podemos ir a pedir, evidentemente. Mais alá disto, eu non sei exactamente que proposta pois plantexan vostedes votar agora, neste punto. Vostedes plantexaban unha votación por, o sea, dividir a obra por lotes? No. La propuesta es la que está en esta moción y lo que yo le he comentado es que si llegado el momento se ve necesario eso, habrá que traerlo y debatirlo aquí, con una comisión de urbanismo. ¿De acuerdo? Pero ahora hay una propuesta y hay que aprobarla. Hay que llevar a cabo esa humanización. Haga lo que tenga que hacer y ven y convoque una comisión de urbanismo cuando tenga la información, pero hágalo ya. Es decir, deje de marear y trabaja. En resposta á súa intervención, non estou mareando, estou mirando as cousas ben. Hai que reunirse coa Deputación, hai que reunirse co Ministerio de Fomento, hai que reunirse co redactor do proxecto, hai que mirar o proxecto, hai que mirar por que quedou deserto 2 veces, e son cousas que se van facendo. A lo mellor vostede non ten constancia dos pequenos pasos que se van facendo, pero se estiveron facendo. Señora García. Se estarán facendo, pero nós lles pedimos os números varias veces, persoalmente, ademais, os números. Queremos saber canto costa, porque nos dixo 1 millón de euros, nos dixo 500.000, xa non sabemos nin canto costa. Se que dividilo se divide, pero non sabemos nin canto é o coste total. Non sabemos. Se sabemos que é moitísimo, pois a mellor sí que hai que presentar unha comisión de urbanismo e mirar de dividila ou facela, pero facela. É o que pedimos. Ben, señor Varela. Sí, eu penso que o acordo, tal e como está, é perfectamente aprobable, porque o que se pide nese acordo é instar ao Goberno municipal a reverter a súa decisión unilateral de renunciar á obra
e levar a cabo esta actuación en tempo e forma. Sexa esta ou, como decía o señor Ladra, se hai que dividila, pois plantéxenos aquí os números. Claro, nos tamén ven aquí a decirnos que están facendo moitos pasos, pero oigan, dende o pleno de xaneiro, que no pleno de xaneiro lembrolle que levamos esta proposta porque víamos unha inacción dos 6 primeiros meses do seu goberno, no que non, bueno, aparentemente, non sei se agora di que fixeron moitas cousas, pero aparentemente non se fixo nada, estamos en xullo. Aparentemente sigue sin terse feito nada. Non temos os números, non temos esos datos dos que vostede fala, non sabemos se ten pedida realmente esa reunión na Deputación ou se agora vamos a pedir esa reunión. Empezamos agora en xullo a pedir unha reunión sabendo que agosto é prácticamente inhábil en toda a administración. Claro, non sabemos nada. Entón, eu penso que podemos aprobar esta proposta tal e como está. Si non dan as contas, pois habrá que facer os axustes. Nos sentamos todas aquí e decidimos que levamos adiante. O que non podemos facer é perder este financiamento e deixar de facer unhas obras que son imprescindibles para o noso Concello. A reunión está pedida por rexistro de saída xa dentro do mes pasado, polo menos, que creo recordar. En canto aos números, o redactor do proxecto lle pedín que evidentemente estivese por, bueno, metera por rexistro o proxecto totalmente actualizado con todas as cifras. Sí que é certo que adiantou un cadro de custes. Cadro que además penso que yo lo fixen chegar. Que o ten vostede, os custes actualizados da obra. Pero, evidentemente, non é tampouco a forma e está pedido que o faga por rexistro de entrada, que é como ten que ser, evidentemente. Isto era un mero adianto para poder ir facendo. Vale. En canto á proposta, nós vamos a abster non por non estar a favor da humanización, senón porque no primeiro punto consideramos que xa non hai que reverter esa posición do goberno, xa que está máis que revertida á vista dos pasos, de acordo? Votos a favor da proposición? En contra ningún e abstencións 5. Ben, aprobado este punto, pasamos polo tanto ao terceiro punto. Proposta sobre Ponte Nova sobre o río Eume. Señor Pérez Sardiña, intervén vostede. Ben, proposta, bueno, nova ponte sobre o río Eume e posta en valor da Ponte de Pedra. Exposición de motivos. Tivemos coñecemento oficioso de que as obras previstas na Ponte de Pedra sofren un parón debido ao fracaso das probas do material que se ia inxectar como piar para reforzar a actual estructura, deteriorada co peso do tráfico pesado sobre ela e coa inestabilidade da área sobre a que se asenta, que podemos deducir evidentemente do proxecto que podemos baixar da web de contratación do Estado. Este é o momento para achegar unha proposta integral que afecte o menos posible a dinámica da ría, moi deteriorada por sucesivas infraestructuras que mudaron a súa configuración desde a construción do tren a comezos do século XX. O Ponte de Pedra actual experimenta un elevado volume de tráfico rodado e peonil, e a separación deste tráfico rodado a unha nova ponte mellorará a seguridade, fomentará a mobilidade sostible ao separar os peóns, as bicicletas e os vehículos. Asemade, como parte importante do camiño inglés, peonalizar a ponte de pedra facilitará o paso seguro dos peregrinos, mellorando tamén a súa experiencia. Esta mellora das infraestructuras van impulsar o comercio local e os servizos preservando e valorizando o patrimonio cultural e arquitectónico da zona, que actualmente, pois, esta ponte non está declarada BIC, ben de interese cultural, moi curioso, non? A construción dunha segunda ponte sobre o río Eume, entre Ponte de Eume e Cabanas, xunto coa reutilización da Ponte de Pedra para o uso peonil, ofrece unha solución integral que aborda problemas de tráfico, mellora a seguridade, fomenta a mobilidade sostible e contribúe ao desenvolvemento económico e turístico da zona. Por iso propoñemos os seguintes acordos. Primeiro, solicitarlle ao Ministerio de Fomento, a través da demarcación de carreteras del Estado en Galicia, o estudo informativo para construir unha nova ponte sobre o río Eume que non afecte a dinámica da ría, nin os espazos marisqueiros, valorando a suplementación de viais na ponte da AP9 se fose viable. Segundo, de ser viable unha alternativa, destinar a uso peonil e ciclista a Ponte de Pedra do Eume e valorar a posibilidade de realizar unha réplica do Hospitaliño no centro da ponte. Terceiro, trasladar estes acordos aos concellos da comarca de Ferrol para que os valoren nos seus respectivos plenos. Nada máis. Ben, alguén máis quere intervir? Señora Rodríguez.
Quere intervir ou non? Estaba rascándose a cabeza. Non, señor Varela. Ben, moitas grazas. Ben, pois como asinantes tamén desta proposta, bueno, dicir que a Ponte de Pedra, evidentemente, pois necesita unhas obras polo seu mal estado, deso somos todas aquí coñecedoras. Evidentemente, como en todas as obras, vai causar molestias, está causando molestias, unhas molestias que xa vimos durante esos primeiros traballos de cata, de probas, ¿no? Que se realizaron nos últimos meses e que entendemos que vai ir a máis e que, como xa se falou tamén neste pleno e en varias comisións, vai afectar a moitas cousas, desde como van os pequenos ao instituto, a asistencia médica, as compras e, bueno, pues, todo o que depende de dúas vilas que se complementan, non? Unhas probas das que falaba agora que deixaron ver que a solución que se plantexou inicialmente pode que non sexa a mellor e iso nos leva a preguntarnos si serán necesarias pues adoptar outras actuacións e pensar ao grande, como podría ser a construción dunha nova ponte sobre o río Eume, que é algo que xa se veu falando e plantexando en diferentes foros e que varias persoas pues, poñen sobre a mesa e que é unha posibilidade máis. Non nos corresponde a nós, porque non somos técnicas, estudar a viabilidade desa solución. Non somos expertas na materia, pero sí que somos representantes da veciñanza. E como tal, sí que nos corresponde poñer sobre a mesa pois todas as alternativas para que se poidan valorar as diferentes opcións. Porque o que está claro é que a necesidade desa comunicación entre dúas vilas que se complementan. Por lo tanto, esta proposta que traemos hoxe ao pleno conxuntamente con Somos Cabanas, pois vai nesa liña, estudar pois se hai outras opcións, non? E que afecten o máis mínimo o máis mínimo impacto, non? Como podría ser, por exemplo, que non afecten ao Banco Marisqueiro. Moitas gracias. A ver, nos a nos parecenos ben, é dicir, de feito hai xente que comentou o bonito que sería pois facer unha nova ponte para os vehículos e deixar a Ponte de Pedra completamente peatonal, pois igual cun chan de adoquines e ben feitiño e quedaba estupendo, non? Dito cal, cabe facer diversas puntuacións. Primeiramente, por parte do Ministerio de Fomento ou da empresa que executa as obras non hai ningunha comunicación de ningún tipo conforme se as probas que estiveron a facer ata agora deron ben, deron mal, deron regular, etc. Non hai coñecemento. Sabemos que a día de hoxe siguen traballando, ademais as oficinas as teñen aquí no termo municipal de Cabanas, e eles continúan traballando pois no seu estudio ou nas súas mesas. En caso de facer unha nova ponte, non digo nin que sí nin que non, pero en caso de facerse unha nova ponte, habería que igualmente restaurar e arranxar a anterior, porque tampouco facer unha nova ponte iba a solucionar os problemas da ponte actual existente, a cal pues, manifestan que ten unhas grietas e uns problemas que hai que mirar con urxencia, co cal o facer unha nova ponte non ia solucionar os problemas pois, de tráfico ou de molestias causadas por ter que arreglar esta. En todo caso, pois estarían a facerse dúas pontes. E logo, eu evidentemente aplaudo este tipo de propostas, a min parece moi ben. A cuestión está en que dubido ou non sei o motivo de por que agora. É dicir, agora esta proposta, coa obra xa comenzada, coa empresa adxudicataria xa instalada no terreo facendo as obras, co Ministerio de Fomento xa levando a cabo, que é certo que agora están paradas polo verán, pero en calquera caso as obras xa comenzaron en términos legais e de actas de replanteo e demais, e polo tanto non entendo eu o motivo de por que agora, toda vez que cando se presentou este proxecto e se fixo este anuncio desta obra, vostede era xa concelleiro de urbanismo e podía, a lo mellor, naquel momento plantexar esta nova idea. Pregunto, digo, porque vostede era o concelleiro naquel momento, por que esta idea non se planteou naquel momento? Porque eu vexo máis difícil que agora se cambie a unha nova opción se é necesario. Igual nun primeiro momento ou antes de comenzar a obra podería ser, agora é máis complicado que cambien de rumbo. Entonces, aínda que a idea non me parece mala,
dubido de que agora pois sexa xa o momento para facela ou plantexala, xa que o momento era no seu cando se estaba a redactar o proxecto e que ademais estaba ali vostede para facelo. Señor Valera. Sí, por alusións. Por que agora? Pois porque agora é cando se veñen de realizar as probas nas que se evidencia que a solución que se plantexou inicialmente pois parece que non funciona tal e como se esperaba a partir do proxecto técnico. Por iso plantexámoslo neste momento. Paréceme ben, pero igualmente comunicación oficial non hai ningunha de ningún tipo. Non sabemos nada. Nin Ferrovial como empresa, nin o Ministerio de Fomento comunicounos ningún tipo de mensaxe ou datos sobre isto, co cal non sabemos nada. Señor Lada. Bueno, nosotros no nos vamos a poner a que se estudie la posibilidad de un segundo, bueno, un tercer puente en este caso, para tráfico rodado. Pero hay, sin que sirva mucho de precedentes, y un poco de acuerdo contigo. Sí que posiblemente ahora mismo ya no sea muy viable esa opción, es decir, a largo plazo sí se puede barajar esa opción. Evidentemente es una zona muy complicada porque hay bancos marisqueros, bueno, hay diferentes factores que podrían llevar a que sea muy complicado, ¿no? Y aparte de un tramo muy pequeño, tantos puentes, pues igual también, bueno, es complicado. No somos quien para valorarlo, ni estudiar los estudios ambientales, ni nada por el estilo, por lo cual que se encargue Fomento de eso, ¿no? Evidentemente, que para eso estamos. Pero sí, por ejemplo, a corto plazo, ¿qué podemos hacer como administración y como políticos? Bueno, pues exigirle pues ya al gobierno y a la Junta también que se pongan de acuerdo y que le pongan gratuitos los peajes de aquí de Ferrol a Coruña, por ejemplo. Y de esa manera pues se descongestionaría más del 70% del tráfico pesado del Puente de Piedra. Es decir, a corto plazo, eso es lo más viable. Es decir, hacer presión y trabajar y esforzarnos todos para que hagan esa medida tan necesaria para todos, es decir, sin necesidad de hacer grandes inversiones como un cuarto puente en tan poco espacio, ¿no? Creo que se debería incluir en esta propuesta eso, es decir, la liberación de peajes de la autopista AP9 desde Ferrol a Coruña como medida inmediata para empezar a liberar tráfico rodado y tráfico pesado de la Nacional 651. Después, bueno, que se estudien diferentes vías, diferentes opciones de cómo seguir eliminando tráfico rodado del Puente de Piedra y hacerlo peatonal en un futuro, ¿no? Pero sí que desde nuestro grupo consideramos que hay que hacer más presión y hay que luchar por esa liberación de los peajes. Eu estou completamente de acordo con iso. Señor Pérez Sardeña. Eu entendo que a situación, evidentemente, é a que permite facer este tipo de propostas. É a propia situación. E a ver, a nós non nos fai falta unha comunicación oficial porque asumimos a totalidade dos servizos de auxiliares da ponte, a totalidade, cando no proxecto estaba previsto tamén instalar varios deses servizos no Concello de Pontedeume, e resulta que foi Cabanas a que asumiu a totalidade da intendencia das obras. Eso vímolo todos, non? Vimos como foron instalando unha serie de elementos destinados a executar o que é o proxecto, non? Que pasa? O primeiro que vimos foi que nos levaron, as plantas da Lida Rotonda, que nos levaron ao Concello de Cabanas, e sigo insistindo, eran do Concello de Cabanas, aínda que vostedes non se fixeran cargo delas, que vaya ridículo se te atreveron a facer. O sea, incluso os de Pontedeume ofrecéndonos os restos. De verdade, é o Concello de Cabanas e o goberno do Concello de Cabanas calado. Iso é o máis chamativo de todas estas cousas. Pero bueno, non quería ir por aí. Que de verdade, é que se non nos fixeron peor é porque non lles dou tempo, e non entrenan. Poden entrenar tamén para facer esas cousas. Sinceramente,
Se vemos que retiran a tolva que ia inxectar o material dos piares, sinceramente, eu non creo que unha empresa esteña para retirar unha tolva e outro día volver a poñer despois do verán. É que non ten sentido. Que van facer? É un gasto innecesario. Quere dicir que a tolva que iba a traer un determinado tipo de material para inxectar non vale. Iso vémolo, é algo que vemos, podemos velo, deducilo perfectamente. Que van traer outro, non nos sabemos. Pero vamos a ver, se están tendo problemas na execución do proxecto, nós temos que neste momento chamarlles a atención e decirles, miren, pero valoren seriamente facer unha nova ponte sobre o río Eume, porque que resulta que o río Eume é o único río cunha ponte do século XIX o único ponte paralela que se fixo foi a autopista, pero que non hai unha ponte alternativa. Somos o único en toda Galicia, en todos, mira, vayan por onde vayan. Todos teñen unha alternativa, hasta na Ponte do Porco, home. Hasta na Ponte do Porco. Que o río Lambre, a ver, sáltase, achancas un lado para outro prácticamente. Pero aquí temos unha ría, son 600 metros, 500 metros aproximadamente. A ponte de pedra, efectivamente, estou de acordo con vostede que hai que reparala igual. Estamos yo poñendo aquí na mesma moción. Se hai unha viabilidade alternativa. Que pasa? Que nós non podemos meter, aí sí que non nos podemos meter a máis, porque, a ver, en calquera caso, a ponte de pedra con tráfico, é dicir, de bicicletas e peonil, con tráfico de bicicletas e peonil, sinceramente, a carga non vai ser a mesma que a que ten actualmente co tráfico actual. Iso é evidente. Iso é evidente. Entón, díganme vostedes, sí, está deteriorada, efectivamente, pero a carga non vai ser a mesma que a que ten actualmente, que é a que realmente está rompendo esa ponte de pedra. Vale? Se quitan o tráfico de aí, está resolto. Unha parte importante. Eu creo que, a ver, aquí non se está pedindo nada do outro mundo. Eu non sei por que saca as cousas de sitio cando realmente o importante é estar de acordo en solicitar unha nova ponte que non afecte a dinámica da ría. Que mellor iso é o que non lles gusta, non sei. Mellor queren poñer unha ponte no medio e buscar aí, a ver se buscan a 50 metros o firme. Non o sei, a verallo. Miraron as prospeccións, leron o proxecto e reflexionaron sobre as prospeccións. E que era evidente. Fíxense, as probas foron negativas na parte de Cabanas, que é a que maior columna ten de area, é dicir, a que supostamente ten máis compactación. E no medio da ría hai menos columna de area, fagan deduccións. Fagan deducións. Levaron hasta a máquina, que a máquina veu de Italia, que se iba a ocupar diso. Entón, pois temos claramente que é unha proposta seria, é unha proposta que responde aos intereses de moitos veciños e veciñas que ven esta proposta como moi razoable e como moi necesaria, porque non podemos estar con unha ponte do século XIX sen unha alternativa. Que tamén, a ver, eu estaría encantado que se pode facer ao lado da autopista como se fixo en Rande, eu encantadísimo, pero eu non son o que teño que deducir iso. Ten que ser o Ministerio de Fomento, e por iso o Pleno é a quen lle ten que pedir as cousas. É algo fundamental para nós porque a nos afectanos, como xa ben expoñemos, en tema de comercio, en tema de mobilidade, en moitas cuestións que nos afectan directamente. Que, a ver, por moito que queiran, é dicir, o proxecto este de facer un entúo na ría, botar todo terra e xuntar os dous concellos, iso quedou en nada, xa yo digo. Iso quedou en nada. Foi no ano 49, no 1949, intentaban e tiñan proxecto coller e rellenar a ría. Tiñan un proxecto de fusionar os dos concellos e rellenar a ría, sí. Non o saben. Bueno, pois eso era o que facía a xente naquele momento. Tamén había proxecto franquista de coller a ría de Ferrol e facer ali un gran aeroporto. Tamén había ese proxecto. Que queren que lles diga? Pero a ver, unha cousa é pedir o ceo, e outra é pedir algo como isto que é bastante máis razoable. Nada máis. Moitas gracias.
Si no principal estamos de acordo, señor Pérez Sardiña, eu estou completamente de acordo en estudar esa proposta, estou completamente a favor de que se estude e de que se vexa. En tanto a información que vostede dá, pois mire, voulle ser sincero, nós non temos esa información todavía, nin de maneira oficial xa, nin de maneira extraoficial. Sí que é certo que eu preguntei pola maquinaria que retiraron, ata onde a min me explicaron, é unha maquinaria que ten un custe diario, e como as obras iban a estar paradas ata despois de verano, as retiraron. Pois parece ser práctica habitual, evidentemente, que as empresas pois teñan maquinaria en alquiler, evidentemente, se van a estar un prazo longo sin usala, pois devolven para non ter o custe diario desa máquina. Esa foi a explicación recibida. É a única información que teño en canto á saída dos materiais da rotonda. Compre tamén aclarar que, evidentemente, sí, Cabanas se soportou agora toda a zona de traballo da empresa, pero porque ata agora tamén foi as probas previas, as catas previas. Non está previsto que sexa así unha vez comece a obra de verdade, pero a obra de verdade aínda non comezou ata agora, só hubo unhas catas previas, unhas probas para facer os estudios pertinentes. Evidentemente, utilizaron a rotonda e a parcela anexa á mesma que está ali, porque son ambas as dúas titularidade do Ministerio de Fomento e, polo tanto, usaron os seus terreos para as súas obras. Está previsto que cando a obra comece, reitero, tamén teñan ocupado parte no municipio vecino, de acordo? En canto á proposta, a mí me parece ben. Eu non teño ningún problema, nin difiro en nada do que vostede di. E incluso engadille a parte da que fala o Grupo Socialista de solicitar a liberación dos peaxes, tanto o Estado como tamén mandarlle a mensaxe á Xunta de Galicia para que entre Ferrol e Coruña as peaxes estén abertas, liberalizando así o tráfico máis pesado da estrada xeral. Que eu, pola miña parte, engadiría eso ao punto da proposta que presentou pois, a candidatura veciñal co BNG, a añadirlle o punto de instar a Xunta de Galicia e o Ministerio de Fomento a liberalizar as peaxes entre o Ferrol e Coruña para liberalizar o tráfico pesado. Señor Vala. Sí, aceptamos pola nosa parte, aceptamos polo menos a proposta do Grupo Socialista. Tamén lle pedimos ao Grupo Socialista que teñan a ben notificárelo ao seu partido, porque a nos sorprende que o seu ministro, o señor Puente, acabe de anunciar hai uns días a liberación da peaxe a P7 en Alacant, aludindo pois que así pode captar os tráficos de longo percorrido pesados para desconsiderar unha infraestructura e, no caso de Galiza, da P9, coas obras da Ponte de Pedra, non vemos eso. De feito, a unha pregunta que fixo o noso portavoz no Congreso, Néstor Rego, respondeu o Ministerio de Transportes dicindo que non. Entón, está moi ben que nos plenos poñamos esas cousas, pero que, por favor, se traslade tamén internamente aos partidos para que chegue a outras instancias superiores que son as que toman as decisións. Totalmente de acordo. Procedemos á votación por... señor profesor Sardiña, perdón. Sí, por nosa parte tamén estamos de acordo coa inclusión das peaxes, sin ningún problema. Que bueno, en calquera caso, iso non quita o tráfico da zona, xa está recoñecido pola Policía de Pontedeume, descoñecemos se a Policía de Cabanas ten algún informe porque nunca se nos achegou. Entón, ni sequera se encargou. Neste caso, pois, sería importante coñecer, reivindicar tamén o das peaxes nas que estamos de acordo. Inda que, vai resolver antes Europa, que o que van resolver as administracións de aquí e os partidos políticos de aquí. Ao final, ten que ser unha sociedade civil a que pida que a concesión de Audasa está caducada. E que xa me parece o último, pero é o que temos. Procedemos, polo tanto, a votación. De acordo? Votos a favor? Por unanimidade, queda, polo tanto, aprobado este punto e pasamos ao seguinte. Proposta sobre restauración da área extraída das obras de saneamento na Madalena e retirada de escombros. Non sei se alguén quere ler algunha proposta. Señor Pérez Sardiña. Ben, un plan de restauración da zona da Madalena, coa área natural extraída das obras de saneamento e retirada inmediato dos residuos de obra da zona. Exposición de motivos. Das obras da fase 3 de mellora do saneamento de Cabanas, promovidas por Aguas de Galicia, que asinou un convenio co Concello de Cabanas, extraeuse unha cantidade inxente de área natural dunar do subsolo.
Na actualidade, este material natural está moreado en grandes pilóns contra a vía do tren e ocupa un grande espazo. A SEMADE, nestes últimos días de xuño, que foi cando presentamos esta moción, se persistían na zona de dominio público marítimo terrestre refugallos de obra e terras procedentes da apertura de gabias na obra. Co fin de restaurar a área natural do contorno da Praia de Madalena, en Cabanás propoñen reutilizar a área natural da zona. Con esta proposta, queren impulsar a ampliación de hábitats esenciais para a flora e fauna locais, fomentando a biodiversidade e previr a erosión da anteduna. Por iso, pois, consideran fundamental manter unha reserva de material natural que nun futuro será necesario para frear os efectos do cambio climático. En conclusión, esta proposta de restauración da Madalena garantirá un contorno mellor conservado, unha oportunidade para educar a veciñanza e as persoas visitantes sobre a importancia dos nosos ecosistemas costeiros. Os beneficios ambientais, sociais e mesmo económicos serán evidentes. Por iso propoñen os seguintes acordos. Primeiro, solicitar a Augas de Galicia e a Dirección Xeral de Costas do Estado, a través da Demarcación de Galicia, o deseño e execución dun plan de restauración para recuperar as zonas degradadas da Madalena, coa área natural extraída do subsolo dunar por esas mesmas obras. Segundo, instar a Augas de Galicia a axilizar a retirada de refugallos e repoñer os bens e o piñeiral danados pola obra de mellora de saneamento da fase 3. Moitas gracias. Por puntualizar, a retirada de escombro que era o montón máis preto dos comercios da zona xa foi retirada, co cal agora mesmo xa non habería escombro, e sei que queda a área que está ali pois diante do que era o antigo campo de fútbol, que é un montón. Ata onde eu sei, tanto Costas como a demarcación de Costas como Augas de Galicia xa tiñan un plan para restaurar a área. É certo que aínda estaban pois vendo ou acabando de ultimar os detalles, pero estaban tendo algún plan. Fai 2 semanas tiveron unha reunión, ambos entes, no cal pois estarían facendo, poñéndose de acordo en algún aspecto que todavía tiñan por pechar. Pola parte do Concello xa se leva semanas e semanas insistindo na urxencia de retirar esa área canto antes a Augas de Galicia, que é o que ten que facela e o que ten que facela máis con rapidez, porque nós somos os primeiros que non hacemos aí. Entón, nós estamos de acordo coa proposta, evidentemente, simplemente queremos puntualizar eses dous matices, facer ou poñer o foco en que xa lle estamos a urxir a Augas de Galicia para a súa completa retirada. Que na intervención tamén, señor Ladra. Muchas gracias. Bueno, nosotros evidentemente estamos de acuerdo. Como ya comentamos en algún pleno, no tenía que haber pasado todo lo que pasó en esa zona. Todas las... animaladas que se hicieron contra el Pinar, vamos, es decir, el Concello tenía que haber actuado desde el principio y paralizar las obras porque aquello no era normal lo que estaba pasando, es decir, echar todo el agua que se estaba echando hacia el Pinar con el daño que eso causa a los pinos y a todo el medio de esa zona. Pero bueno, por desgracia, el Concello lo permitió, Aguas de Galicia también y Demarcación de Costas también. Es decir, aquí hay tres entidades que permitieron todo lo que pasó en ese Pinar, ¿no? Que realmente a ambas tres administraciones se les debería caer la cara de vergüenza de todo lo que pasó en ese Pinar. Pero bueno, lo pasado está. Y ahora hay que poner la solución para todos los problemas que puede conllevar esas aberraciones que pasaron ahí, ¿no? Primero de todo, pues exigirle a Aguas de Galicia y a Costas que depuren toda esa zona, que la limpien, que la saneen, que eliminen todos los residuos que tienen ahí y hacer un plan de restauración completo de ambas administraciones, ¿no? No se puede permitir que una ejecute un daño y la otra haga caso, que se pongan los ojos, una venda en los ojos y aquí no pasa nada. Hay que exigirles, ponerse serio con ellos y llegar a donde se tenga que llegar con este tema, porque de verdad que es una auténtica aberración lo que pasó ahí.
por parte del Concello, a nosotros nos tendrá para presionar lo máximo posible a estas administraciones para que así lo hagan, sean del color que sea, que a mí me da igual, y en ese aspecto me da igual. Pero hay que ponerle una solución y hay que sanear ese medio. Aprovechando esta oportunidad que estamos hablando de esto, sería bueno que se informara también de cómo está el plan del proyecto de transición ecológica que había preparado para esa zona, porque eso también ayudaría a sanear esta zona, ¿no? Pero bueno, una cosa no tiene que ver con la otra, así que me gustaría tener información sobre eso, cómo está el estado de esa subvención que va a sanear gran parte del Pinar, pero hay que exigirle a Xunta y al Estado que sanen lo que han destruído. Por responderlle xa rápido antes de nada, con respecto á obra ou subvención dos fondos de transición xusta e a obra do Pinar, estaba pendente de dúas autorizacións, a de Adif e a de Costas. A de Costas xa foi respondida indicando que había unha serie de alumeado na pasarela máis preto do campo de fútbol que debía ser retirado por algún tipo de ave que lle molestaba, e agora únicamente queda pendente a de Adif, que aínda está por recibir a data límite para esta obra xunto co polígono ou co working do Vilar do Colo en mediados de xuño de 2026. Algunha outra agenda de intervención? Señor Varela. Moitas grazas. Ben, o 29 de xuño, no Facebook do Concello de Cabanas, publicábase como unha gran gestión amañar as farolas do paseo marítimo que levaba meses sin funcionar. Tan só lles levou 9 meses amañalas. Un tempo récord, sin dúbida, que supera incluso aqueles 6 meses que tardaron en poñer un acordo nun xogo do parque infantil, unha gran gestión. Nesa publicación presumen tamén de pasar unha barredora, dada a gran cantidade de pó que había no paseo marítimo. Repetindo aquele episodio da famosa hojarasca que causaba inundacións históricas na Madalena, ahora falamos do pó. Pó que debe ser a forma fina na que vostedes pois se refiren a cantidades inxentes de area que, por certo, continúan estando na beira-rúa. Si pasan pola beira-rúa, especialmente por diante dos negocios, que de tempada, verán que sigue ali a esa area. Igual pensaron que subindo a foto da barredora ao Facebook xa estaba todo amañado e que todo quedaba limpo. E ese mesmo Facebook do Concello de Cabanas, convertido nunha especie de nodo 2.0, celebraba o 21 de xuño que xa estaba aberto o tráfico á estrada do Paseo da Madalena e que os traballos de limpeza e acondicionamento continuarían na semana seguinte. 21 de xuño, recordo. E remataba, como non, cun triunfalismo dicindo que nos vindeiros días habría máis boas novas para Cabanas, froito da gran xestión que o Concello de Cabanas está executando. Que gran xestión, amigas. Unha gran xestión. A gran xestión de vender que está todo feito porque botaron unha capa de asfalto. Asfalto que, por certo, se pasan por ali co coche, verán que xa se afundeu en 2 puntos. Non sei se se deron conta. Queda aquí dito. Unha gran xestión de deixar unha obra a medias, de deixar sin pintar a estrada, sen facer os remates da mesma, de que a xente chega a rotonda e non sabe exactamente por onde ten que circular, porque non queda nada claro. Nin tampouco canto pode arrimar o coche a beira antes de meter a roda nun burato descomunal. Esa gran xestión de deixar o paseo marítimo con luces de lousas levantadas, que supoñen un perigo para a circulación de persoas e que está a provocar caídas. Esa gran xestión de deixar unhas montañas de area que superan os 8 metros de altitude e que manteñen as árbores totalmente enterradas. Non sei que pensará a Concelleira de Medio Ambiente. E que, por certo, partouse de prometer que non habría restos desta area no verán. Debe ser que aínda consideran que non estamos en verán, a pesar de que teñamos 28 grados. Pero como tampouco temos socorristas, igual é porque aínda non chegou o verán a Cabanas. Esa gran xestión de ter o Piñeral convertido nun depósito de refugallos que aínda hoxe non se retiraron. Non só provocaron o maior ataque ambiental que se recorda da historia do Piñeral de Madalena, sino que ademais son incapaces de resolvelo. Vostedes non son grandes xestores. Vostedes son un goberno ausente, cun alcalde que vive por e para o postureo nas redes sociais, vender, facer que fai. E detrás dese alcalde, pois 4 concelleiras que nin están e se espera. A vista está, porque despois de todo o que fixeron e deixaron facer no Piñeral da Madalena, que a concelleira de Medio Ambiente siga sen dar explicacións e sin facer a mínima xestión para solucionar os problemas que siga habendo no Piñeral da Madalena, pois dínolo todo. Non? Por iso, pois, plantexamos estas propostas que hoxe traemos ao Pleno.
Pero, señor Varela, pero cantos tivo os escombros ali postos co seu goberno? Eu recordo estar en campaña electoral e había escombros que levaban tempo e tempo e tempo. Tanto tempo levaban que maleza tiñan en riba. E ven vostede agora a falarnos a nós da retirada dos escombros. Vostede tivo ali todo aquilo. Pero sexamos claros, non foi nin vostede, nin eu, nin o Concello de Cabanas. Porque foi unha empresa que naquel momento quebrou e tivo problemas e a obra paralizouse. Co cal, tampouco sexa falso nas súas primeiras afirmacións, porque sabe perfectamente que esa área nin a ten ali o Concello de Cabanas, nin as beirarrúas as tenas así o Concello de Cabanas, nin o aparcamento o ten así o Concello de Cabanas. É Augas de Galicia, que é o responsable da obra, é o que ten que devolver todo a seu estado natural. Da mesma maneira que os escombros que estiveron ali meses e meses e meses os tiña que haber recollido Augas de Galicia e subsidiariamente, principalmente, lóxicamente, a empresa que ali o facía. Entón, canto estiveron os escombros ali parados? 2 anos, pode ser. Que evidentemente teñen que poñer ben as beirarrúas, acabar de limpar todo e retirar a área, estamos completamente de acordo. Estamos completamente de acordo. Que dende o Concello de Cabanas se lle insiste para que o fagan con total rapidez. Xa se lle está facendo. Que estamos de acordo coa súa proposición de redoblar esforzos e volveres a dicir? Por suposto, non o dudamos. Pero non veñamos a dicir que son outros ou que somos nós os que o temos así porque nos queremos, nin moito menos. Porque vostede tampouco quería ali os escombros naquel tempo, estou convencido. E máis houbo que aguantalos. Señor Pesati, Volve por alusións. diga. E sin insultar, porque vostede anda aquí chamando falsa a xente. Falso é dicir que o anterior goberno tiña aquel 8 de escombros. O Pineral da Madalena, todo o que foi depositado no material da Madalena, toda esa area que está no Pineral da Madalena, que non estaba no anterior goberno e que vostede permitiu, igual que permitiu que houbera eses verquidos de aguas fecais e que siguen estando ali, sigue todo cheo de area, porque se vostede pasa polo Pineral da Madalena, non hai que facer unha gran investigación. Vostede vai detrás desas instalacións de temporada e verá que hai ali illas recheas de area metidos no Pineral da Madalena que non se retiraron, eso é certo. Non veña aquí a decir que é falso. É falso acusar ao anterior goberno de eso, porque o que había ali era material de obra, durante a execución da obra. É moi diferente, non veña aquí a mentir como xa nos ten acostumbrados. Estaba 2 anos ali a obra executándose, pero sin unha excavadora cerca, porque a empresa quebrou. A empresa quebrou. E ali non houbo obra ninguna en arredor, 2 anos aproximadamente. E ali había unha montaña de escombros. Diante máis ou menos da entrada dos vehículos ao Pinar, máis ou menos diante, do lado da vía do ferrocarril, ali había unha montaña de escombros. Estivo ali 2 anos e non había obra ninguna. Nin é certo, Non é certo. e no peor dos momentos da acumulación de material ali, non era nin de lonxe as montañas que temos hoxe, bueno, unha delas, das que continúa aí, nin de lonxe semellante ao que permitiu vostede aí. Entón non é certo que había escombros estes O 2 material anos. de obra. Eso era material de obra. Bueno, pois isto resulta que tamén é material de obra porque procede dunha obra. E a obra ademais non finalizou. Seguindo o seu argumento, isto tamén é material de obra. Según vostede, estaba finalizada antes do verán, que só foi o que venderon. Señor Pérez Sardiña. Ben, despois desta suspensión das normas de quenda do pleno, seguimos, non? No pleno. Sí, grazas. Moi habitual. Máis habitual a ver, eu estaba afeito a este tipo de cousas fai moitos anos, pero xa non me gusta utilizar as fórmulas que utilizaba daquela, porque eran moito máis contundentes que isto. Vamos a ver. Cando falamos de retirar entullos, efectivamente, a ver, o monte que había de entullos está retirado, sí. Isto, bueno, esplanouse ali e fixose ali unha chapuzada que eu non sei nin como se meten ali os coches, porque hai unhas fochancas ali que poñen medo, hai unha zona que é medio incluso barrenta, que ali como que chova un pouco enterraste. Bueno, ali eu non sei que fixeron. Augusto Galicia retirou, bueno, a maior parte, pero despois outro estendeuno e quedou todo feito un desastre. Na parte onde era
a Feira do 21, en frente ao que che coñecemos como a Pepucha, non? Na zona contravía do tren. Na parte máis próxima aos edificios, non? Está ben que retiren eses entullos, e que xa levaban aí tamén algúns deles xa debían de ser da era antediluviana, polo menos, porque Cabanas aquí empezou a mandarse escombro tamén da zona de Pontedeume, da obra de Pontedeume. A empresa quebrou, pareceme moi ben, pero aquí parece que non hai concello. E, evidentemente, tiñamos que manifestar tamén que entullos non están retirados todos, porque iso é evidente. Vamos a ver, do que son os bombeos de auga da zanxa de obra, da gavia de obra, deses bombeos que son paulatinos en todo o longo do Piñeiral, porque se autorizou dende esta alcaldía que se botara para ali a auga. Mire, non é que só teñen area, é que teñen area, teñen grava, teñen restos de obra, residuos. Todo o que saeu disa gavia foi para opinar, pero para opinar de dentro, non estou falando polo de fora. E eses escombros siguen a día de hoxe ali. Vostede acaba de decir que retiraron todos os escombros. Non é verdade. Porque eu vou ali e vexo perfectamente a grava de arredor dunha corchoeira, dun pino, vexo limo ao lado da fonte, vexo... Pero de todo, ou seja, ese escombro non foi limpado a día de hoxe. Entón, non sei, foi polos apuros, me parece moi ben que se faga unha foto con máis gordo, pero, home, a ver, eso non é que seña gordo, é que é unha porquería. Está dentro do Pinar, da zona do Pinar. Vostede sabe que en Santa Marta a xente ia e comía ali no Pinar. Non na zona esta que botaron aí toda aquela escombrada, que iso xa... Iso era terrible. Iso por unha banda. Por iso, esta moción sigue tendo a vixencia. Inda que no principal, ou unha retirada, hai que recoñecelo, o que son detalles importantes, e además cantidades importantes tamén, porque además están nunha zona especialmente sensible, eses están sen retirar. Aí non se tocou, nin se fixo unha limpeza. Que foi Augas de Galicia que mandou a barredora? Non o sei, foi o Concello. Realmente foi o Concello? Ah, bueno, pues entonces, ainda menos mal. Eu pregunto porque como non o sei, pero que evidentemente foi insuficiente. Que a cantidade de polvo que se acumula ali, a día de hoxe, dá unha imaxe moi pouco adecuada. O paseo, xa lle digo, está todo cheo de jaruma dos pinos que non hai quen tal, como se despite un pouco, vai en borca. Si, ali o día da feira do 21, bueno, foi un dos comentarios máis xerais. Bueno, pero este paseo como está así? Además, nunha feira que lles coincideu, non sei, ou colleron desprevenidos, non o entendo. Eu iso xa non o entendo. Entón, bueno, pero esos son costes de limpeza que en principio coa moción pois son moi colaterais, non? Pero a ver, sí, hai que limpar un pouco mellor. E o tema da area, evidentemente, nos detectamos algunha retirada puntual de area, de camións. Detectamos e temos documentada a retirada puntual de area. Están ali as rodeiras da saída do camión, Están ali as rodeiras impresas no aglomerado asfáltico. Iso pode ver calquera. E pode ver o cacho que se quitou, que se quitou un cacho. Que temos el antes e el después. E aquí ninguén di nada. Seguimos como das plantas, non? Que nos leven todo, que total, a ver que máis dá. Pedimos restauración da zona e con ese material, bueno, con esas áreas que están sen cernir, esas áreas que en algún caso se mesturaron con material de obra, en algún caso moi puntual, non todo, pero a gran parte son áreas coidadas en principio que non teñen ningún problema. O único problema que teñe Costa, xa yo lo expliquei, era o calibre. Bueno, se teñen un plan de restauración, pois será bon que desde esta corporación, dunha vez por todas, nos pronunciemos a favor dun plan de restauración. Eu pedino a través dun rogo e parece ser que alguén máis se lle encendeu a bombilliña, por fin. Son moitos cartos levar todo ese material de aí. E tamén é un destrago.
porque é un recurso limitado. Entón, a Area, se é posible, facer un plan de restauración sería o ideal con ela. Quizá está previsto para a última parte, pero non para esta concretamente. Entón, de aí a proposta que fixen aquí neste pleno, e que volvemos a traer para que se aprobe formalmente, porque ao final, sí, pode quedar nun rogo que está moi bonito, pero que ten máis entidade, por iso facemos unha moción sobre este tema, que isto nun rogo non se pode explicar así. Hai que debatelo, hai que explicalo e hai que ter en conta moitas cuestións, non? E pola nosa parte, pois apostamos claramente por esa restauración, que se busque a maneira de a mellor maneira de recuperar algunhas zonas, incluso recuperar unha zona de duna, pero non agora mesmo ali rodeando os pinos, porque iso non ten ningún sentido. A área ali non fai nada. Xa verán Costas e Augas de Galicia esa posibilidade. Eu creo que deberían de atender esta proposta e merecería un acordo unánime desta corporación. Neste sentido, agardamos que os residuos que quedan no Piñeiral neste momento, tamén se retiren, porque cunha barredora non chega. Ou van meter tamén a barredora ao Piñeiral? Non o sei, creo que non. Para recoller area, grava? Non, mire. Porque no dentro do Piñeiral hai grava, hai limo, hai todo o que lle dixen. É todo derivado da extracción de auga da zanxa. Comentaba o compañeiro, hai unhas ondulacións no piso, pero é que iso xa se vía vir, é dicir, no momento en que entra a marea e sumerse os tubos, arrastra a terra que está debaixo. E iso non é que vai a repisar, é que vai a fundirse, como se está fundindo tamén todo o resto do paseo, pola actuación dunha obra mal planificada, que xa o dixen 20 veces. Estamos xogando coas mareas. Aquí temos unha bióloga nesta corporación, non? Poño que algo máis saberá diso. Verdade? Ainda que non me dixo un día que non había, pero sí que hai. Entón, vostede dixome que non había, pero sí que hai, Pero bueno. Algo máis saberá diso que nós. Algo máis. Eu sei o que vin. Despois o resultante. Pero, bueno, eu supoño que haberá dentro das administracións de Augas de Galicia, de Costas e de todo iso, haberá técnicos moi competentes que saiban o que fixeron aí e que expliquen o que fagan, o que fixeron aí e que lle poñan un remedio, porque o remedio agora ven todo encima do Concello de Cabanas. Seña, que vamos, seña, non estamos amañado a Nacional 651 e vamos a poñer a amañar a estrada da praia. Agora, con todos os problemas que se crearon aí. Pois vostedes verán. A ver se poden apoiar a... Se nós estamos completamente de acordo, como vostede di, efectivamente non lle toca ao Concello de Cabanas soportar esta carga ou este peso, será Augas de Galicia con Costas quenes teñan que facer cos seus técnicos competentes todas as actuacións e todos os estudos para devolver a zona a rexeneración que merece, deixala como ten que facer. Estamos completamente de acordo niso. Son eles o que os teñen que facer. En canto ao plan de regeneración, entendendo que tiveron a reunión, pois, penso que foi fai 2 semanas, entre 2 semanas e a semana anterior. Serán eles os que terán que comunicar con nosotros e dicir esta é a proposta, que logo sobre a proposta poderemos traballar sobre ela, pero en principio terán que ofrecer algunha proposta xa que son eles os técnicos. En calquera caso, nos estamos de acordo a favor de aprobar esta proposta e darlles traslado da urxencia e necesidade de que fagan as actuacións necesarias para deixar o Piñeiral, así como a estrada, así como o aparcamento, nas debidas condicións. Tamén facémonos cargo do estado da estrada de acceso á praia. Xa hai un informe dentro do Concello feito sobre isto, con este informe que pon de manifesto o deterioro que ten a estrada, daremoslle traslado a Augas de Galicia para que tome as medidas oportunas en facelo. Tamén daremoslle traslado á Deputación da Coruña, que é o titular dese tramo de estrada. Señor Presardiña. No, sí, brevemente. E utilizando as artes que utilizaba cando era máis lixeira a cousa. Nese caso, é dicir, ratificamos unha proposta porque é o noso traballo como políticos facer esta proposta.
Se non facemos estas propostas é que aquí estamos mudos e non temos unha posición sobre o que pasou aí e sobre o que está pasando. E por iso é tan necesaria, ou seja, que está realmente dándonos a razón de que había que traer esta proposta a pleno. Nada máis e moitas grazas. Ben, procedemos á votación, de acordo? Votos a favor de aprobar a proposta? Por unanimidade, ningún voto en contra, nin ningunha abstención. Visto, polo tanto, o quinto punto, pois pasamos ao último, que serían os rogos. Ai, perdón. Proposta sobre grabación en comisións e órganos de goberno. Sí, disculpade. Quen le a proposta? Señor Varela. Sí, ben, pois está, perdón, a últimas 5 propostas. Exposición de motivos. Gravar as sesións das comisións informativas e dos órganos colexiados ten unha serie de motivos fundamentos legais e prácticos. En primeiro lugar, a Lei de Transparencia promove o acceso á información pública, reforzando a responsabilidade e a transparencia das administracións, e as grabacións son documentos oficiais que aseguran a trazabilidade das decisións e os debates. A grabación das sesións dos órganos colexiados facilita o acceso ás deliberacións e o proceso de toma de decisións, cumprindo co dereito á información recollido na legislación. Asemade, estes documentos sonoros serven como proba documental coa debida custodia e arquivo. Desde o punto de vista práctico, as grabacións fomentan a participación e o seguimento dos asuntos, reducen a carga ao traballo dos servizos administrativos e incorpóranse ao arquivo digital histórico, enriquecendo e servindo de base a avaliación das políticas públicas ao longo do tempo. En conclusión, o rexistro sonoro das sesións dos órganos colexiados non só cumpre cos obrigas legais de transparencia e dereito á información, senón que mellora a eficiencia e a precisión das xestións administrativas. En consecuencia, favorece un goberno municipal máis accesible, eficiente e responsable. Por iso propoñen os seguintes acordos. Primeiro, aprobar as grabacións das sesións das comisións informativas e órganos colexiados do Concello de Cabanas co obxectivo de fomentar a transparencia. Segundo, establecer que as grabacións sexan consideradas documentos oficiais. Terceiro, implementar un sistema de rexistro e arquivo das grabacións que permita a súa conservación e consulta a longo prazo, constituindo un arquivo histórico das deliberacións municipais de acceso directo para os seus membros. Cuarto, proporcionar formación ao persoal municipal sobre o manexo das grabacións e a normativa asociada, co fin de asegurar un uso adecuado conforme á legalidade. Ten a palabra a secretaria. Bueno, sobre esta proposta de acordo, creo que xa o comentei aquí en varias ocasións, repito outra vez, entendo que sí se poden gravar as comisións informativas, bueno, asumindo que entran dentro do decreto este da Xunta tan controvertido. O resto de órganos colexiados eu non atopo soporte documental para gravalos, tampouco sei a que órganos colexiados se refire, porque aquí órganos colexiados hai comisións informativas e pleno. Non lle atopo soporte legal. Hai establecer que as grabacións sexan consideradas documentos oficiais. Bueno, eu non sei a que se refire documentos oficiais. As grabacións quedan incluídas dentro do expediente, que é un expediente digital, levan un certificado, que é unha auditoría, con un selo, dicindo que, efectivamente, se gravaron. É dicir, o que establece a Lei de Procedimento Administrativo, ni máis ni menos, que é o que a normativa pola que nos regimos pola que se estableciu a administración electrónica. E o mesmo pasa con implementar un sistema de rexistro. Nin é unha competencia de pleno, nin se vai a poder, eu non atopo soporte normativo para crear un rexistro de arquivo das grabacións. As grabacións teñen que quedar incorporadas a ese expediente. E ese expediente, a súa vez, vai a un arquivo digital que non é que o cree o pleno, xa está creado porque está previsto na normativa e, de feito, pagamos de unha empresa que nos presta este servicio. Proporcionar formación ao persoal municipal, bueno, é unha competencia do alcalde. En todo caso, eu entendo que se pode, como tal, entender o de gravar as sesións das comisións informativas, o abeiro do previsto no decreto este da Xunta, que non recordo o número, e o demais, bueno, pois serán cuestións de mera vontade política, pero non acordos que vinculen o pleno. Quenda de intervencións. Señor Pérez Sardiña. Sí, levanto vostede. Saltou. É que levanto vostede a man antes. Como queiran. Vamos revolver. Ben, parecenos ben esas consideracións. Efectivamente, a ver, o resto de órganos, comisións informativas e órganos colexiados refírese, a ver, no caso de que se cree unha xunta de goberno local, a ver, é unha previsión, non é algo que se vai a aplicar. A xunta de goberno local é un órgano colexiado, evidentemente, non? Entón, non teñen por que ser comisións. Ou hai, consellos sectoriais, que tamén está proposto por este pleno, está aprobado. A isto se refire, non? Son determinados órganos colexiados que poden ter un arquivo, poden ter unha
un rexistro pois, sonoro ou audiovisual ou como se queira que buscar un pouco, non? É dicir, simplemente para que quede aí constancia a eses órganos colexiados e aos que nos podemos referir, non? É dicir, son os que legalmente se poden crear. Non vamos a inventar os órganos colexiados diferentes, que aquí xa houve unha sentenza nese sentido, non? Que non son legais. Entón, que non son legais. En principio, pois, o objetivo claramente pois, buscar a transparencia, non? Por unha aclaración, eu entendo que esa dúbida, non? Pois, a que se refire? Claro, é que hai que mirar o que está establecido na Lei Base do Réxime Local e no Regulamento de Organización e Funcionamento. Na Lei de Administración Local de Galicia, que o único que fai é unha transposición dos outros dous que non chega moito máis en canto a órganos de goberno do Concello. Non? En ese sentido, a ver, é absurdo non buscar esta aplicación para os órganos que teñen unha pluralidade, non? Entón, nese sentido vai a proposta, sen outro ánimo. Despois, sí, efectivamente, bueno, podemos entender que pode ser mera vontade política, pois, efectivamente, documentos oficiais ou documentos da administración pública, enténdase, ou pode ser unha maneira de decir que son da administración pública, porque a documentación pública pois, ten despois un rexistro, ten o que, bueno, pois xa temos o sistema de arquivo que pode estar aí pois un pouco suplir ou implementar ese sistema que xa está implementado, de alguma maneira, darlle un pouco un aveiro de que o pleno acorde está de acordo con iso, porque en principio hai que decir que este pleno non se pronunciou sobre a realidade deses arquivos, e son cousas que saen, por exemplo, deste pleno, ou que neste caso a partir de agora vai sair das comisións e non hai un pronunciamento por parte desta corporación nese sentido. Sí que hai. Hai un acordo plenario sobre iso, sobre o pleno exclusivamente entón, non? Vale. Bueno, pois entón, pois simplemente pois reincidir, tampouco non ten maior problema. No cuarto, pois proporcionar a formación do personal municipal tamén é outra vontade, evidentemente. Non é un acordo executivo, pero sí que é unha vontade. Por tanto, así se debe de entender, non temos por que invadir esa competencia, evidentemente, pero sí podemos políticamente decir, pois entendemos que a nosa vontade é esta. Despois, quen lle corresponde executar, pode facelo ou non, é a súa vontade tamén. Nada máis. En todo caso, sí que dixo constancia, porque oín aquí en varias ocasións peticións de que se faga pública a grabación da comisión informativa. Bueno, eu que vos quede claro que as comisións informativas son sesións privadas. Entón, unilateralmente un non pode pedir que se faga pública unha sesión que ten carácter privado. A ver, ou os poñedes todos de acordo, ou se alguén unilateralmente me di que se faga pública unha sesión unha comisión informativa, obviamente iso non se asusta. O sea, as comisións informativas, pero digo porque se pediu en varias ocasións aquí co gallo de que se van a gravar as comisións informativas para que quede constancia, digo polo desde xa, porque xa vin varias peticións, además por escrito. Claro, entón, para que quede... Señor Balda. Sí, moitas grazas. Estaría ben ceñirse aos temas, aos asuntos que se tratan en pleno. E máis aló das cuestións legais, os acordos políticos, porque compre lembrar que estamos aquí para falar de política. No anterior mandato puxemos en marcha o sistema de grabacións de plenos e retransmisión dos mesmos por internet, non só porque era o noso compromiso electoral, senón porque tamén consideramos que era e sega a ser pois, unha necesidade democrática. As vantaxes son moitas e sobra coñecidas. Algúnas xa se explicaron na exposición de motivos desta proposta, pero eu quero destacar algo que as actas tradicionais non adoitan recoller, que é a literalidade dos discursos e o contexto. Vale? Creo que cobran moita importancia. Unha coma pode cambiar totalmente o sentido dunha frase, pero ademais hai elementos da comunicación que complementan o discursos, como o ton, os silencios ou as pausas. E isto é especialmente relevante nun espazo como un pleno, unha comisión, onde moitas veces hai interrupcións durante as intervencións, non? Para mostra este pleno. E aí entra en xogo o contexto no que se desenvolven esas intervencións, que unha acta en papel, por moi ben que se queira facer, non recolle. Entendemos que esa importancia da literalidade do contexto ten o mesmo peso nos plenos que nas comisións informativas. Por lo tanto, tendo en conta que xa temos implementado toda a infraestructura, digamos, física, informática, tecnolóxica para facelo e que non supón un gasto adicional para as contas municipais, consideramos necesario que se implemente esas grabacións de maneira oficial en todos os órganos colexiados que haxa. E por iso facemos esta proposta, nada máis.
Moitas gracias. Estamos de acordo en gravar as comisións, non temos ningún problema. Sí que facemos referencia efectivamente a que a formación do persoal, do Concello, etcétera, é unha vontade, non é un asunto do pleno. Entón, eso debemos de telo en conta bueno, reflexalo, evidentemente, hoxe aquí. De acordo. Con respecto á gravación das sesións das comisións, nós estamos a favor e non temos ningún problema. Vale, procedemos á súa votación, de acordo? Imos votar votos a favor, por unanimidade, queda, polo tanto, aprobado este punto de proposta sobre grabación de comisións e órganos de goberno, e agora sí pasamos ao sexto punto, rogos e preguntas. Señora García, adiante. Bueno, pois nada, queríamos saber se hai algunha información a maiores do último que sabemos dos terreos do KDM, da situación en que se encontra o clube con respecto á súa ubicación. Teñen unha causa xudicial pendente que está adiada, alrededor de setembro, outubro será cando teñan a vista. De momento non sabemos nin alternativas, hasta que seña o xuicio entendo que non. Temos unha alternativa na que estamos traballando, incluso nalgúnha comisión poderemos falar dela, todavía é un borrador como para comentalo no pleno. De acordo. Aparcadoiro do día 8, vai a vostede contemplar algunha solución, falar cos propietarios ou se vai deixar así? Tamén, bueno, falouse xa cos propietarios e tamén estáse a contemplar posibilidades. Espero traerlle noticias pronto. A ver se para o seguinte pleno podemos ter. Bueno, pois no pasado pleno se quedeu de traer aquí as incidencias da línea verde solucionadas e pendientes. Non sei como este un pleno extraordinario, supoño que non, pero recordarlo para que no ordinario recorden traelo, e se pode ser por escrito para ver, vale? As obras previstas no Camiño das Modias Río Castro, se sabe xa cando vai empezar a súa execución, porque ese camiño está impracticable totalmente en un vehículo. Recibimos xa a autorización da DIF, que houbo que mandala de novo durante estes meses. Eu penso que xa estaba licitada. Estaba licitada e incluso tiñamos adxudicatario. Sí, o sea, penso recordar, teño o cadro arriba, incluso para o seguinte pleno podo traer e responder, pero según teño entendido xa estaba adxudicada. Ou en calquera caso licitada, porque incluso anunciouse a licitación fai 3 semanas do Camiño das Modias, sí que anunciouse a licitación. Entón, en calquera caso licitouse, penso que o prazo xa acabou, co cal xa habería unha empresa que foi a adxudicataria. Que lle iba a suxerir se iba a retrasar moito que aquelo que hai fochancas de 20 centímetros, polo menos se metes unha roda ali, que a xente que vive ali ten que estar, vamos. Sabemos que había unha subvención sobre pérdidas de auga, de facer unha auditoría, queremos saber se iniciou, se está xa en marcha. Está en fase de facer o contrato para comezar. Nas Murgas, no camiño que vai do Muiño a Batán, fai 2 meses que, creo que o comentar aquí nun pleno, hai unha ponte moi antigua cunha lousa e está rota. Ahora mesmo hai pouca auga nese río, pero en canto comeza a chover non hai forma de pasar, non sei que se lle den un salto ou vayas en Zodiac. Non se ten contemplado poñer ali a lousa que se rompeu para poder pasar a pé como se soe facer. Encargado xa o traballo, non está feito, pero está encargado xa hai 3 semanas polo menos. Estamos pendentes de que poida facelo a empresa. Pero sí que se vai facer xa para non botar zahorra, enxear a zona da ponte, pero sí, Se vai encargado xa acondicionar. hai 3 semanas que está xa encargado. Estamos, en canto o faga, quen se lle encargou, pois Con respecto aos socorristas, sabemos algo? Vamos ter socorristas este ano? Sí, ese tamén é outro asunto curioso. Evidentemente, como vostedes saben, que xa estiveron no goberno, os socorristas dependen dunha subvención da Xunta de Galicia.
A Xunta de Galicia, co gallo das eleccións que houve en febreiro, cambiou a subvención da Consellería de Emprego á Consellería de Vicepresidencia. Este cambio ten vantaxes, evidentemente, tamén ten desvantaxes. Unha das vantaxes que ten é que xa a persoa xa non ten que estar necesariamente inscrita como demandante de empleo, senón que pode ser calquera persoa, pode ser a Federación de Socorrismo, incluso pode ser unha empresa, unha mezcla entre traballadores e empresa, podese facer calquera cousa. O cambio de consellería máis as eleccións motivou que a solicitud de subvencións abrírase por parte da Xunta de Galicia o 1 de xuño para solicitar a subvención. Evidentemente é un mes. Co cal, a finales de xuño foi cando finalizou o prazo para ter o socorrista, para solicitar por parte dos concellos as subvencións para os socorristas. A última información que temos é que, con sorte, na vindeira semana, comunicarían a resolución da mesma, e unha vez comunicada a resolución e a adxudicación da mesma, teríamos evidentemente a documentación necesaria para facer non un modificado crédito, senón xerar crédito nunha partida e poder proceder á contratación. Evidentemente, mentras non teñamos ningún tipo de comunicación por parte da Xunta na cal comunican que a subvención foi concedida en tanta cantidade, nós non podemos xerar crédito en base a nada e, por tanto, non podemos facer un contrato de ningún tipo con traballadores ou con quen sexa para facelo. Neste sentido, nós xa tivemos tamén reunión coa presidenta da Federación de Socorrismo de Galicia, que se chama Nuria, e a mesma tamén incluso xa ten todo preparado e incluso no Concello aquí temos xa todo listo para que cando entre a citada resolución da subvención, que lóxicamente espérase que sexa favorable, e no mesmo día ou ao día seguinte poder ter o servicio listo. Nós estamos completamente á espera, pero o temos totalmente listo para sacalo co máximo apuro que temos. Esa é a información que lle podo dar ata agora. Pois a miña suxerencia é que, xa que está en contacto coa Consellería e coa Federación de Socorrismo, que axilicen os prazos, porque non podemos estar nestas alturas en socorristas nas playas. E gracias a que a nosa é tranquila, porque non me imagino en Valdoviño, en Doniños ou en outro lado. Coincido totalmente con vostede e créame que non hai máis que eu chamando cada 2 por 3 e apurando para que acaben canto antes. Coincido con vostede totalmente. Bueno, nada máis, pola miña parte, gracias. Señora Rodríguez. Bo día a todas e a todos. Non poder contratar socorristas agora a finales de xullo implica tamén non colocar unha alfombrilla para acceso areal de persoas con mobilidade reducida. Vai unha cousa con outra. É certo que adoitan ir cercanas, porque lóxicamente da alfombra soen se encargar os socorristas, o cal non significa que ante calquera rogo pois sexa colocada, evidentemente. Rogaría que se colgara canto antes, porque unha cousa non ten que ver con outra e iso limita o acceso de moitas persoas ao areal. Incluso iría máis, lle rogaría que en canto poidan e teñan crédito que amplíen, que esa era a nosa idea, ampliála e incluso facerlle o acceso pola parte do camiño do Piñeiral. Bueno, unha pregunta que tiña, pero xa comentou algo o compañeiro Iago no BNG. A ver, o tema da barredora de balde, está ben, o sea, supoño que a pasaron, pero non sei, por todo non, porque sí que é verdad que eu xa o digo como un robo, nas zonas comerciales, sobre todo, que hai comidas, bebidas, que se require unha hixiene, vayan a dar un paseo e miren a cantidad de terra que hai, sobre todo na zona onde se entra, onde está a barreira, o Piñeiral. Ali hai un local de temporada comercial e dá pena velo. O sea que rogo que na maior brevedade pasen e o limpen. Xa fai uns cuantos plenos falamos da obra de Agadir, adscrita a este programa de Agadir de Camiños Rurais,
que se fixo a entrada, o acceso á lavandeira, a súa serra pola parte da lavandeira, e falábamos de que se quedaba ali unha reixa facendo un medio socavón, e se quedou a idea é cambiar a reixa e poñela ben. Xa está cambiada. A idea nun principio era cambiar a rejilla e ao final non se cambiou. Ao final rellenouse con aglomerado, traballo ao mesmo, non foi idea miña, pero pareceu moi boa idea. Si queda a parte final de sumidoiro para que recolla a auga funcionando o mesmo que antes. Fai a mesma función de recollida de augas. O mesmo, a parte que esta rejilla xa leva anos que non facía función ningún. Sí, e non hai socavón xa, nin Hai sí, bastante menos, un pouco hai, porque ten que bastante menos, recoller a pero auga. aínda hai, non? Aínda hai un pouco. Pero moi pouco, claro. Vale, bueno. Queda por recordo. Bueno, gracias. Outra pregunta. A que se debe, no Piñeiral, hai unha zona entre o Chiringuito Argentina e o Chiringuito Os Pinares, é unha cinta de policía local, vallando ali unha zona, hai máis de mes e medio, sí. Cal é o xeto daquela cinta? Mes e medio. Sí, día a día, día abaixo, máis ou menos, sí. Eso haberá 3 semanas, así que está posto por unha rama que estaba colgando arriba. Bueno, eu penso que algo máis, pero bueno, non importa, 3 semanas. Xa está solucionado, se soluciona así ca cinta, listo. É que como quen sube arriba para quitar a rama. Home, A ver hai que empresas. bueno, Home, de feito, bueno, o que estuvo cintado por aí adiante. sí, estuvo cintado moitas veces e logo se solucionou. O primeiro evitar o peligro, non? Claro, sí, sí, sí. Xa está evitado o peligro ca cinta, vale. Está ben, sinalizado, vale, vale. Si a solución, pues, está ben, cinta. No. Pero bueno, 3 semanas, entendo. Pero hai que eso señalizar, a solución é Sí, outra. primeiro señalizar e logo actuar. Entendo que eso é a fórmula, non? Vale. Entonces van a actuar? Sí, claro, naturalmente. Cando? Mañá non. Mañá, bueno. A ver, pase máis. Contesta vostede a galega, Moi ben. Vale. Ahora acabamos de falar das areas que hai ali, da area que se quitou da praia e tal, a montoneira de area, que si tal, que si cual, que se a retira a Xunta. A miña pregunta é, o Concello estálle axudando a Xunta de Galicia a retirar a area a pala municipal e levala para os paseos do Piñeiral? Está axudando o Concello a facer ese traballo? Para os paseos. Sí, para os camiños do Piñeiral. Os camiños do Piñeiral, os accesos. Non. O sea, non lle está a axudar a retirar a área. Outra cousa é que, creo recordar que había Aproveitar para algunha fochanca. había algunha fochanca e aproveitase para eso. Vale. As fochancas, vale. Pensei que lle estaba axudando o Concello. Bueno, está ben. Outra pregunta. Cal foi o motivo do cambio de criterio de unha actuación de fai un ano de pintar unha liña amarilla ali donde Pau da Guía, prohibir aparcar? Cal é o motivo do cambio de criterio agora, despois dun ano? Aquí abaixo. Para a retirada dos contenedores, entendemos que ahora hai moito máis espacio do que había antes. Recolocaron os contenedores, como Sí, sabe. se cambiaron de sitio. Agora xa se pode aparcar, xa é seguro. Sí. Agora hai moita máis anchura de camiño. Sí. Bueno, está ben, todo o que se solucione con bote de pintura me parece ben. Quer decir, non importa... Está ben, está ben, está ben. O sea, equivocacións temos todos. En bote de pintura o soluciona, genial. Vale. Porque, bueno, quero recordar que xa se falou no momento de que se pintou e que, ademais, os veciños tiñan unha queixa constante porque lle limitaba a zona de aparcamento grandemente e a resposta foi hai un informe de policía local, xa está, sin discusión. De repente, ahora, as cousas cambian. Me parece ben que con un bote de pintura avancemos. Bueno, penso que... deixamos algunha pregunta para o pleno que ven. Moitas grazas. Ademais, señor Varela. Ben, moitas grazas.
Nos queríamos preguntar cales son os espazos cardioprotegidos que ten o Concello de Cabanas equipados cun DESA, cun desfibrilador. De memoria penso que non o sabemos. Sí. Non sei se o sabemos, eu non o sei, non sei se o sabe a Durante a conselleira. estadía dos socorristas hai un espacio Condesa na caseta de socorrista, agora mesmo non está porque non hai socorristas, polo tanto, no caso de necesitalo, non faría falta, o sea, non faría falta, perdón, non se podería coller se non hai alguén con chaves. Ten o coche de protección civil marcado como móvil e logo hai diferentes zonas na praia que teñen, por exemplo, a Penela ten un dado de alta. Ben, o pasa que o da Penela entendemos que é privado, que da Penela. Ben, preguntamos porque como case todo socorrista está sinalado como espazo protegido, cardioprotegido, cun cartel ali enorme que indica que ten un DESA, e estes días que está a praia chea de xente, pois, se alguén ten algún problema, se achega ao caseto de socorrismo, o caseto de socorrismo está pechado, pois non vale de moito. E isto queríamos ligalo un pouco á cuestión dos socorristas, porque a nos parece que o que acaban de decir aquí é unha desculpa das malas, non? Outros concellos da volta, como Ares, como Valdoviño, teñen un servizo pois, activo desde hai varias semanas, tamén optan a esa subvención da Xunta de Galiza, e outro concello, como é Ortigueira, tamén do Partido Popular, comezou tarde, xa comezou o día 15, e nos lembramos que estamos a 24 de xullo. E a nós non nos vale que vostede se erixa de portavoz e defensor da Xunta de Galiza, tanto en medios de comunicación como hoxe aquí neste pleno, para falarnos aquí das bondades que ten esta nova subvención que permite contratar unha empresa, se vostede non é capaz de optar a esa solución tampouco. O sea, nin temos socorristas polos que veñen pola oficina de emprego, nin tampouco temos por contratación dunha empresa. Entón, a nós iso non nos vale como resposta. Isto como reflexión, o dixo aquí. Sobre as festas de Santa Marta, queríamos saber cantos postos teñen previstos para a feira, se teñen xa unha estimación de postos. En resposta antes a outro, bueno, penso que non debeu de escoitar ben, porque o que eu dixen precisamente para nada foi defender a Xunta de Galicia. O sea, sacar unha subvención de socorrismo onde xuño está mal. A quen queira que o queira ver, está mal sacar unha subvención o día 1 de xuño. A min non me gusta, nin me parece ben, nin este ano penso que estivera ben a cousa, porque está, evidentemente, a retrasar un servicio que consideramos esencial. Así que, neste sentido, eu non fixen tales afirmacións. En todo caso, sí que dixen que o cambio dunha consellería a outra flexibilizaba a situación e tiña algunha vantaxe e tamén algunha das vantaxes. É referido ao posto de socorrismo, aínda que non hai socorrismo, está tanto onte como antonte, por exemplo, Protección Civil na caseta de socorrismo, co cal estaba abertos os baños, aberta a caseta, e se alguén necesitase o desfibrilador, ali podería acudir porque estaría un membro tanto co DESA móvil do vehículo como co DESA da caseta de socorrismo. Vale. E agora a señora concelleira lle responde a pregunta. Actualmente para Santa Marta, o prazo todavía non rematou, temos 65 postos. E a maioría son bastante pequenos, o sea, todavía hai espazo. De acordo. Bueno, respondendo ya a anterior, que este de Protección Civil 2 días de xullo non soluciona moito, estamos a día 24. E a solución será poñer os socorristas. Se outros concellos puderon facelo, vostede debería ser tamén capaz de facelo. Ben, outra cuestión. Vimos nun decreto no que contrataron un concerto por 484 euros a un artista ou grupo, descoñezo, chamado Nuncia Giannota. Onde tivo lugar? Porque non nos consta nesa xenda de eventos semanais que publican, na que dan conta de todos os eventos de todas as asociacións, e, sin embargo, este concerto contratado polo Concello, pagado polo Concello, non nos consta nesa xenda municipal. Entón, queríamos saber onde tivo lugar. Pode repetir a pregunta? Sí, que vimos un decreto da contratación dun concerto no que se pagaron 484 euros a un artista chamado Nuncia Giannota e preguntamos onde foi este concerto, porque non nos consta na xenda semanal que publican na página web. Foi contratado nunha das regatas do Club Náutico de Vela.
Non do Club Náutico de Vela. O Concello, Concello é organizador. Penso que foi na entrega de trofeos cando se fixo. Non o sei de memoria porque teria que mirar a axenda, pero sería nunha das regatas que o Concello de Cabanas organizou. Home, tampouco organizan tantos concertos como para non saber onde os fan. Xa lle estou dando a resposta, permítame duvidar un momento ao non ter a información diante, pero a resposta en principio sería esa. E a pregunta é, era un evento público ou privado? Porque se non se publicita, non sei que sentido ten contratar un concerto se non se publicita na axenda do Concello, cando, como dicía, publicítanse todas as actividades de todas as asociacións. Resulta curioso que un concerto que non organiza tantos o Concello, pero para un concerto que organiza para unha vez que deciden organizar un evento cultural que non anuncian. Non lle podo dicir non lembro agora mesmo se estaba incluído na axenda da semana. Evidentemente, como todo acto organizado polo Concello, era aberto. Xa, o que pasa é que se non se sabe que o hai é difícil asistir. A ver se para o pleno de hoxe nunha semana pois ten a resposta. E queríamos preguntar se esa mesma entrega de premios polo que se colocou unha carpa no Piñeiral. Non sei se esa carpa contaba con autorización de Costas para instalar esa carpa, porque xeralmente pois, Costas exixe que para instalar unha carpa pois, que haxa un permiso. Bueno, como vostede comprobará, incluso coa carpa de Santa Marta volve á súa antigua ubicación e, lóxicamente, calquera instalación, calquera evento, calquera actuación, lóxicamente se fala con eles, como non podría ser de outra maneira, evidentemente. Incluso, pois, invítolle a velo porque, bueno, incluso non foi doado, porque houve que falalo con Costas, que quería volver a poñer a carpa na ubicación anterior, pero consideramos que non é o sitio de celebrar as festas, toda vez que, ademais, o que é o céspede do antigo campo de fútbol é mantido polo Concello de Cabanas. E, polo tanto... Non me refiro á carpa das festas, refírome Sí, pero eu á refírome carpa que se... ás carpas. As carpas regresan á súa ubicación. En esta, concretamente, foi falado e non houve problema. É curioso, porque antes non deixaban poñela en ningún sitio e agora me sorprende, xa non é que deixen poñer agora no antigo campo de fútbol, sino que ademais agora permiten poñela no medio do Piñeiral. Me resulta curioso, por eso preguntaba se había permiso. Froito do traballo de diálogo e reunións de Que sorte ten unha sorte maravillosa. Moitas grazas. Señor Pérez Sardiña. Grazas. Ben. Temos un tema efectivamente de chapa pintura tamén, que é moi básico. É que notamos que se lles escapou cando fixeron este remate así apurado de obra na praia. Neste momento detectamos, tivemos queixas porque un dos compañeros tamén se queixou de como se entraban os coches, como nos saían tal. É dicir, os pasos de peóns que estaban todo ao longo da recta do primeiro aparcamento da Praia de Madalena, están sen pasos de peóns. Todos. Aí había varios pasos de peóns, e actualmente a xente está cruzando por todo canto sitio hai, e o que era antes un paso de peóns non está nin pintado, está pintado un cacho e despois outro cacho está sen pintar, porque se pasou por encima aglomerado. Por lo tanto, non entendemos como non se, polo menos, se fixe unha pintura provisional, porque polo menos algo de pintura por aí queda, non? Quedará, digo eu. Queda pintura. Bueno, pois entonces, a ver, algo terán que pintar. Esa é blanca, non é amarela, é a blanca. Ou se queren poñer a amarela porque é de obra, pois tamén se acepta, pero en calquera caso, para decir que é provisional, tamén pode ser, Entón, miren primeiro a que corresponda, en calquera caso habería que pintalos, porque rogamos que se pinten, porque vendo o que está pasando a día de hoxe, en estes días pasados nesa zona, vamos, é mellor así, en canto a seguridade vial. Eu só lle recomendo iso. Bueno, estamos pendentes dun presuposto que pedimos para pintar o que comentou vostede na zona dos sauces interior e todo eso. Por iso tamén iba a preguntar, efectivamente. Ibase facer a man, pero, bueno, iba a dar pena. Entonces, vale. Estamos pendentes do presuposto, casualmente quedaban mandar hoxe, estou á espera todavía. Vale. Tamén, aquí iba a continuación a pintura que estaba pendente por aí,
Ben, pois agardo que tamén a zona dos tases, e de enfrente aos tases, que hai ali unha zona de amarela, tamén está por pintar, que casi non se ve xa. A ver, que pintura, que non é Lle comento que para máis foi destes días que están, bueno, en contacto coa policía local, a suxerencia dela, igual facemos un traslado de zona de carga e descarga, Vale. Bueno, pero onde corresponda. Entonces está por eso, precisamente. Entonces, teño informes xa da policía local e seguramente que se traslade hacia... Ali é moi complicado polo tráfico, estáse cruzando o tráfico peatonal, non sei, non vin un informe, pero ali é unha zona bastante complicada en calquera caso. Ben, iso por unha banda. Claro, tamén as fontes en xeral, bueno, como están nos chegando queixas de abandono das fontes en xeral, que están descoidadas, iso por unha banda, en distintas zonas, Concello, Laraxe, Cabanas, é dicir, así en varios sitios, non? Así que rogolles que fagan unha revisión da situación das fontes. Pero, por outra banda, tamén, en relación tamén ao que lles dixen, de que, bueno, concretamente nunha das fontes do Piñeiral, pois, ali tamén botouse limo, bueno, das obras, ainda está ali, unha parte, e preguntámonos tamén porque están con auga xa esas fontes, teñen auga. Eu, a última vez que fun, non comprobei, parece que non tiñan o que tiñan que ter. Se estiveron os de Viacua para solucionar eso. Non lle podo dicir o mismo, está solucionado xa. E quen quedou encargado foi un encargado de obras, o que para mirar con eso, en un principio deberían estar funcionando ahora mismo. Deberían estar funcionando. Non Bueno, podo- pues agardemos que Falta de comprobalo. así seña. Eu, dos días pasados, hoxe non poden ir ata ali, pero sí nos días pasados sí que comprobei que efectivamente estaban sen funcionar. E bueno, pues a ver, isto é outra consecuencia das obras que teña que, en calquera caso, resolver a Xunta de Galicia, non? E tamén nos tiña que deixar pintados polo menos os pasos de peóns a Xunta de Galicia, non o Concello. Que, a ver, cunha barredora eu creo que non amañamos todos os problemas que hai aí, pero bueno. Bueno, e agardemos por esa pintura dos sauces tamén. Despois, en relación á previsión de rebacheos, porque siguen chegándonos queixas da zona do Pereiro, do Laraxe, do Peón, tamén de Pedreiras, tamén de... A ver, son dirís tamén da zona do camiño que vai para polo mar, bueno, polo Portiño. Están chegando queixas de distintos lugares, tamén na zona en Salto hai un problema en Cunocutiño importantísimo. A ver, son varias zonas onde están neste momento con a situación dos camiños un pouco complicada, non? Entón, preguntámoslle se teñen previsión de facer un rebacheo e cando se vai realizar ese rebacheo. Xa le ven as cousas para a semana que ven, a mellor da semana que ven. Semana que Se ven. acompaña o tempo un pouco, facerás. Bueno, estes días están vindo vos, eu por iso Sí, pregunto. pero non se poida. Alguna xente de vacacións e tal, entonces ando facendo maniobras para a ver. Vale, moi ben. Despois tamén lles tiñamos que preguntar, porque xa tivemos algunha queixa de, bueno, que medidas están a adoptar a alcaldía para controlar o paso de motos acuáticas e iates no Eume, que neste momento están cruzando, bueno, entrando a altas velocidades no que é o esteiro do Eume, na ría, na zona de ría, na intermareal, soben polo río, bueno, soben cara a Cabeiro, claro, evidentemente, e van a altas velocidades. Tomou a alcaldía algún tipo de medida sobre este asunto? Non se tomou porque ata o de agora tampouco temos constancia destes episodios por ningún alcalde. Xa sexa chamada, correo, rexistro de entrada, queixa ou WhatsApp veciñal, non nos entrou nada e, polo tanto, é a primeira noticia que temos. A nós sí que nos chegaron esas queixas e sí que ya las trasladamos. Entón, Agradecemos o traslado, miraremos a ver que podemos facer. Evidentemente, facémonos cargo tamén, sendo constancia de que, bueno, teremos que pedir axuda a outros organismos con medios acuáticos que poidan ir polo río Eume, dado que nós non temos evidentemente nin siquiera un medio para poder chegar con o noso corpo policial ata eles se están no medio do río, non? Un garda civil do mar, é o que hai. Efectivamente, sí. Senón unha moto acuática é tamén un complemento.
por servicios acuáticos. A continuación, tamén queríamos preguntar, bueno, recibimos informacións de que estes días, así de alta influencia na Praia de Madalena, están introducindo na zona de baño e táboas de surf. Sí que nos trasladaron esta queixa, porque evidentemente calquer artefacto flotante en zona de baño está prohibido por lei. Entón, nese caso, pues tamén nos instamos a que faga unha vigilancia máis estricta da reducida zona de baño, porque xa coa cantidade de embarcacións que están ali pegadas, que aparte que emporcan todo, porque iso non sei como se pode compatibilizar unha cousa con outra, é imposible, sempre foi o noso cabalo de batalla, cada vez é máis o número de embarcacións que está aí, en menor a zona de baño. Eu non sei o que queren priorizar, pero esta situación non se pode soster durante moito tempo, por iso rogamos que tomen medidas. En Chamoso poden pasar perfectamente unha embarcación, un kayak, entre as boias, é dicir, cualquier embarcación que teña un calado menor pode pasar por esas boias sin ningún problema, porque en principio está pensado para barcos de vela, iates e todo iso para que non pasen, pero en calquera caso aí tamén hai unha delimitación un pouco defectuosa, non? Permítese o paso dese tipo de embarcacións á zona de baño. Bueno, eu agardo que tamén adopten medidas en relación a esta situación. A ver, por aclarar unha cousa, hai a normativa marítima o que obriga, evidentemente, é facer un balizado dunhas boias grandes, normalmente de cor amarelo. Esa é, dende unha embarcación, ti trazas unha liña entre boia a boia, esa é a liña que non podes pasar. Pero a legislación non obriga en calquera caso a facer unhas chamadas corcheras que vayan de boia a boia. En tanto, calquera embarcación que cruce xa entre dúas amarelas polo medio, aínda que non houbese nada, xa está a infringir a norma. E Vale, ainda encima ten calquera aclarado. corchera ou cousa, vai a infringir igual, lamentablemente, aínda que se lle poña un pouco máis de dificultade, pero vai a infringir igual. Pero en calquera caso, a norma xa marca que entre boia a boia non deberían de pasar, que sería o adecuado. Ben, en calquera caso sí que lle constato que na Madalena sí que pasaron. Neste caso, táboas de sur. Ben, seguinte cuestión, xa imos, ainda que hai máis cousas, imos tratalas no pleno ordinario. A seguinte cuestión é sobre o parque da Torre, parque público da Torre, que bueno, ninguén lle lo fixo notar, supoño, pero nos sí que a queixas de veciños que recibimos da zona, pois trasladámoslle que a situación dese parque neste momento é de perigo de incendio. É dicir, no momento que aí prenda lume, está a unha distancia menor das casas, ten, neste caso, árbores bastante grandes, que son ademais pirófitas, que son tullas ou algo polo estilo, e ten un silveirón que aquilo está por riba de todo. É unha propiedade municipal. Hoxe pola mañá, antes de vir ao pleno, comprobamos que alguén rozou o arribadón que está pola parte de abaixo contra o camiño. Eso está acabado de rozar, que xa, os felgos atravesaban de lado a lado. Pero claro, dentro do parque está sen limpar. É unha parcela municipal que ten que cumprir a normativa de incendios como os requerimentos que lle están facendo a todo o mundo, de maneira, pois, en algún caso, creo que os últimos incluso son de facer multas, non? Entón, eu suxírolles que como administración municipal dean exemplo. Tomamos nota do rogo, grazas. Ben, despois, tamén nos comentan problemas de aparcamento, pero iso ímolo deixar para o vindeiro pleno, porque está habendo problemas de aparcamento tamén na zona da praia, os buses están atrancando todo, é o que me comentan, hai unha mala regulación do aparcamento nesa zona, está creando problemas nos últimos días. Simplemente para comentárllelo e que tomen as medidas oportunas. Gracias. E nada máis. Pois, sen máis preguntas, procedemos a levantar a sesión do pleno extraordinario. Moitas gracias a todos.